fundamentais e serán tidas en conta, xa están sendo tidas en conta na redacción dos documentos finais en fin, que pretende ser un pouco o froito e o resultado deste foro Un país coa súa lingua, deste foro participativo, efectivamente, que, como saben, as persoas que son habituais do foro, intentarei resumir moi rapidamente o formato e a idea, pois son foros mensuais arredor de áreas temáticas predefinidas na Carta Europea das Linguas Minorizadas. Cada un deles está sendo coordinado por unha persoa experta, máis ou menos nesas áreas, allea ao Consello da Cultura Galega coa vontade de sumar, é dicir, este é un foro que pretende sumar, expandir as cabezas pensantes na situación do noso idioma, non? E, polo tanto, nesta ocasión convidamos a organizar este foro ao profesor Jackson, non quero confundirme cos nomes brasileiros e dicilos ao revés, Jackson Rodríguez Soares, que aceptou xenerosamente, e quero insistir nisto porque eu que estou a coordinar o derradeiro que terá lugar o día 8 de xullo, pois é unha tarefa ímproba na que hai que ter en conta moitos factores para conseguir un bo resultado e, por lo tanto, agradezolle de verdade a Jackson moi de cor pois o seu compromiso con esta sesión da tarde. Temos as compañeiras de Rexenerando que serán as que conduzan e coordinen a sesión e Andrea, polo tanto, despois vos explicará brevemente o formato da tarde para que xa todo o mundo saiba moi ben como se vai ir desenvolvendo e non perdamos tempo. E, pola miña banda, insistir simplemente en que esta sesión, como digo, un tanto heteroxénea, máis o tema está predefinido na devandita carta, centrarémonos en aspectos que semellan non ter moito que ver, pero si cadra teñen máis do que parece a simple vista: economía, turismo e deporte. Por iso lle pedimos a Jackson que coordinase, ele profesor de turismo na Universidade da Coruña. E, sin máis, creo que esta sesión quere facer unha vez máis efectiva pois esta vocación desta institución de alentar, articular o diálogo con esa sociedade civil, con ese país que está aí, que está preocupado polo futuro do seu idioma, que está desenvolvendo xa neste momento iniciativas eficaces en defensa e promoción da súa lingua, e o que queremos é, efectivamente, facelas visibles, pensar en común, avaliar a súa visibilidade e con elas preparar ese panel final que presentaremos aquí en setembro. Por lo tanto, eu deixo xa as persoas participantes que creo que van subir aquí a mesa Onda Jackson, e boa sesión, boa tarde. Logo faremos unha breve pausa para tomar un café e podemos continuar charlando informalmente e logo virá a derradeira parte da tarde. Moitas grazas, Dolores Vilavedra. Primeiramente, agradecer ao Consello da Cultura por confiar, máis ben, en min esta coordinación. Imos tratar de temas, como xa foi dito, moi distintos, moi variados, e a verdade é que buscamos tamén que, dentro destas realidades, sexan moi diversas. Por eso, empresas de distintos tamaños, por eso, dentro do deporte, pois, distintas áreas, tanto como deportistas, pero en comunicación, e despois, no propio sector turístico, tamén presentamos aquí invitamos persoas moi variadas, dende a consultoría, dende a guía de turismo, dende o sector alojamentos, é dicir, para ver se facemos estas achegas o máis grande. Si, gostaríame convidar xa as tres persoas que van compor neste primeiro momento a mesa: Xosé Lois Lamazares, Fátima Rodríguez Figueiras e Mercé Barrientos. Vamos estar aquí, cando xa nos empezo a presentar. Sí, e normalmente aproveitamos tamén este momento de intermedio para poñer un pouco de marco, este marco que comentaba Dolores, ¿no?, sobre o proceso. Vedes que agora están subindo tres persoas á mesa.
Isto ten que ver cos diferentes roles presentes neste proceso, que, de novo, é un proceso orientado ás propostas, á dimensión propositiva, a recompilar nas diferentes áreas propostas de acción viables, urxentes, oportunas, relevantes, que dean como resultado un informe que será presentado a finais de ano. Como dicía Dolores, isto fixémolo ou fíxose coa cabeza pensante do Consello e das diferentes persoas que coordinan as mesas, que convidaron a 3 persoas por non convidar a 30, ¿no? Porque había que poñer un límite, que en cada unha destas áreas podería, pola súa experiencia, pola súa traxectoria, pola súa, bueno, polo que están a facer no día a día, pois se entendía que podían traer este tipo de propostas relevantes, ¿no? Dende o coñecemento do tema, e unha segunda capa de participación que sería esta fila cero ou convidadas segunda capa, que despois do descanso, ¿no? Abriremos un pouco a voz para complementar o que se achegue na mesa bueno, en modo de propostas, ¿no? E, de novo, público xeral presente na sala a través do streaming, a través do formulario participativo, para intentar facer chegar o proceso e recoller as propostas do maior número de persoas posibles, ¿no? E que todo aquel que quera participar pois poida facelo. Simplemente para que teñades un pouco consciencia do desenvolvemento da xornada, destas 3 horas, que esperemos que se pasen dunha maneira áxil, non deixen de ser 3 horas, onde imos falar moito. Entón, despois desta breve apertura e das 3 experiencias da mesa, abriremos unha quenda de palabra breve por si hai algunha dúbida, algún comentario a respecto do que acabamos de escoitar na mesa. A continuación, faremos unha pausa para o café, para estirar as pernas e para seguir un pouco tirando do que aí saiu. E, na segunda parte, iremos a este diálogo estructurado, que veredes que cambiaremos tamén a disposición da sala un pouquiño, para escoitar estas outras voces que complementen o que foi saindo. E despois disto, abriremos xa unha rolda ou un espazo para, nesta idea sumativa, ¿no? Para seguir sumando e seguir tirando dos fíos que vayan aparecendo ao longo da sesión. Xa coas persoas que estades hoxe aquí e que vos apeteza facer algún achego ou algunha proposta. Penso que nada máis. Moitas gracias e espero que desfrutemos moito. Moitas grazas, Andrea. Se vos parece, entón, pois, podemos ir empezando por Xosé Lois. Xosé Lois Lamazares. Vou facer unha moi pequena presentación, simplemente. Pois é coordenador xeral da Veiga, Galletas Mariñeiras, unha empresa que traballa con responsabilidade social e usa o galego no 100% do seu proxecto. Xosé Lois, cando queira. Bueno, se non me importa, prefiero de pé, non? Pode ser, non? Entón, creo que necesitamos do micro para que poida na casa tamén escoitar. Non sei se está escoitando. No stream, sí. Deixo a compañía. Un pouco quería, para contextualizar aquelas, sobre todo a parte final, que ten quizá que o 100% relacionado co acto que se desenvolve hoxe aquí. Bueno, antes que nada, agradecer ao Consello da Cultura e aos coordinadores desta mesa por invitar a da Veiga, ou por pensar que da Veiga podía ter algo que dicir neste ámbito, non? Entón, o da Veiga, bueno, da Veiga Produción Responsable é un proxecto que naceu no 2005 e é un proxecto que naceu, sobre todo, o que sería un proxecto aspiracional. É dicir, os promotores non tiñamos aforros para invertir, mirar a súa rentabilidade, non estábamos sin emprego e realmente o proxecto de da Veiga e os promotores puxeron en marcha da Veiga por unhas inquietudes, non? É dicir, éramos 3 promotores, 3 irmãos dun concello do rural, do norte da provincia de Pontevedra, e, bueno, levábamos tempo traballando no sur da provincia, en Vigo e en Pontevedra, e queríamos volver para a nosa zona de orixe.
Sempre que podíamos xa volvíamos, os fins de semana. Eu traballaba na administración ao final e a maioría das tardes escapaba tamén para Rodeiro. Continuábamos moi integrados e era unha cuestión que coincidíamos os tres irmãos ou os tres promotores do proxecto. E entón, por iso digo que é un proxecto máis aspiracional que un proxecto buscando economicista ou empresarial puramente dito, non? Entón, outra inquietude na que coincidíamos era volver para Rodeiro con un proxecto que nos permitise seguir traballando e ao mesmo tempo que pudese, na medida posible, se o proxecto avanzaba, contribuir ao desenvolvemento da nosa contorna. Tamén outra inquietude que asumimos, ou que, por así dicirlo, sobre a que nos alineamos foi o que tiña que ser un proxecto que apostara por a economía social e tamén un proxecto participativo, é dicir, un proxecto que aspirara a que fose avanzar nun modelo de autoxestión da organización. Entón, iso é un pouco as inquietudes que levaron á posta en marcha de Da Veiga e isto foi un pouco simplemente para que vexades a evolución. É un proxecto que nace vinculado ao familiar, ao que se incorporaron despois outros tres irmãos. É dicir, ao final, os fundadores realmente da empresa fomos 6 irmãos, pero que o concibimos como un proxecto de empresa de economía social, unha sociedade limitada laboral, e, polo tanto, deixou de ser familiar, nese sentido. E era a nosa aspiración, que deixara de ser familiar. Esta foi a evolución, esa gráfica, é moi representativa do proceso de consolidación do proxecto. Houbo que picar moita pedra, pero tamén mereceu a pena. Ou se picou ben. Esa é a cuestión. E despois tamén, desde o punto de vista, é un proxecto intensivo en traballo e ten sentido co modelo que escollemos de economía social, porque a través dos postos de traballo é a mellor forma e a máis simple de contribuir ao desenvolvemento da nosa zona. Por iso o concibimos como un proxecto intensivo en traballo. E, por lo tanto, foi evolucionando paralelo á facturación. Estes serían os ámbitos innovadores do proxecto, ou, por así dicirlo, os piares estratégicos do proxecto, que sería, por un lado, o modelo de negocio, o produto e o sistema integrado de xestión, que foron determinantes na evolución do proxecto. E eu voume centrar, para contextualizar o que quero comentar sobre a lingua, na parte de xestión empresarial, no modelo de xestión empresarial responsable. Eso defínese na propia misión do proxecto, que non é máis que recoller aquelas aspiracións que tiñamos. E entón, o elemento central do modelo de xestión é o modelo de empresa de economía social. E este modelo podémolo sintetizar a través do concepto de responsabilidade. É dicir, podémolo definir ou facer entender a través do concepto de responsabilidade. De responsabilidade levada á xestión. Entón, aí falaríamos da responsabilidade sociolaboral. Aquí, o que podo comentar así de forma breve é que é unha sociedade limitada laboral, polo tanto, todas as persoas traballadoras se incorporan como socias á empresa, a parte de outros aspectos. É dicir, deberíamos falar tamén de responsabilidade económica. Cando falamos de modelo de xestión responsable, deberíamos tamén falar de responsabilidade económica. Isto ten, sobre todo, que ver co reinvestimento do valor engadido que xenera o proxecto. E ese é o que tamén o aspecto, o proxecto centrado nas persoas, centrado no territorio, e, polo tanto, a responsabilidade económica é determinante para implicarse tamén co territorio. É dicir, reinvertir o valor engadido que vai xenerando o proxecto. A parte de reinvertirlo nas persoas, tamén se reinvierte no territorio. E despois estaría a responsabilidade medioambiental e tamén a responsabilidade cultural. É unha responsabilidade importante tamén dentro do modelo de xestión responsable. E un pouco isto é o que diferencia un modelo que se define como produción responsable dun modelo clásico, por así decirlo. E o determinante que comentaba, que o que sea unha empresa de economía social, axudalle moito a conseguir eses obxectivos e facilita esa responsabilidade.
E dentro da responsabilidade cultural, que é un pouco o ámbito da xornada de hoxe, pois estaría, sobre todo, dous aspectos, é dicir, o uso e compromiso ca lingua, e despois, entendida como uso interno, pois, a nivel de comunicación interna e de traballo interno, pois prácticamente non ao 100%, despois vou comentar por qué, e despois tamén o galego como primeira lingua na comunicación externa. É dicir, no etiquetado, nas redes sociais, no que é a comunicación dirixida pois, aos nosos colaboradores, é dicir, consumidores, colaboradores. E hai un aspecto tamén importante, nós incorporamos a sociedade, a pesar de que é unha sociedade limitada laboral, incorporamos todos os principios das sociedades cooperativas, quitando unha persona un voto. E hai un dos principios da Alianza Internacional de Cooperativas que é o da formación e o da promoción da economía social. Bueno, pois ese tamén o incorporamos á sociedade limitada a través dos estatutos, onde facemos unha dotación do 2,5% dos beneficios que xenera o proxecto, do valor engadido que xenera o proxecto. E iso, bueno, se traduce nunha serie de actuacións, sobre todo nós enfocámolas ao rural. Casi todos os aspectos que nos axudamos, colaboramos ou patrocinamos son vinculados ao rural. E tamén timos en marcha un proxecto que é de fomento da economía social nos centros de ensino, financiado 100% por Tabeiga, e con eso conseguimos chegar a moitísimas persoas, moitísimos chavales, sobre todo do ensino medio e da universidade, para divulgar un pouco, fomentar precisamente este modelo de xestión empresarial. E, bueno, é un éxito, cada paso, cada ano, que vai, medrarnos moito a nivel de visitas e de posibilidade de explicarlles este modelo, e iso sería un dos aspectos que eu destacaría tamén desde o punto de vista da responsabilidade cultural. E despois, bueno, xa entrando na materia concreta de hoxe, pois estaría o de por que o galego da Veiga, non? É dicir, ou como o vemos nós, porque nós escollemos como lingua de comunicación o galego. Bueno, pois sentímonos moi identificados con un cacho deste poema de Celso Emilio Ferreiro, de Deitados fronte ao mar, é dicir, porque sí, porque nos gosta, porque nos peta, e queremos e danos a gaña, é porque nos sae de dentro. É dicir, nós somos de Rodeiro, sempre falamos galego porque tiñamos que falar de outra maneira. Entón, eso sería un pouco o que nos define desde o punto de vista do compromiso e incluso ideolóxico. E despois tamén apostamos polo galego, ou por que o galego? Porque o galego en da Veiga, porque nos enriquece como empresa. Somos conscientes de que nos enriquece como empresa, que enriquece o proxecto. Non só polo compromiso, senón tamén porque enriquece o proxecto. É dicir, axúdanos a construir o noso relato como proxecto comprometido coas persoas e co contorno. É a mellor forma de facelo en galego. Ese é un pouco. E despois, porque é positivo incluso para a estrategia comercial. Entón, hai unha parte de compromiso, pero hai outra, incluso, de interés desde o punto de vista económico. E isto contribui a lingua á estrategia comercial, como contribui a lingua ou a autorización do galego á estrategia comercial de Daveiga. Esta é unha etiqueta da parte de atrás do produto, permite fidelizar as persoas consumidoras, somos conscientes, e así é a realidade. A realidade é esa. Que axuda a fidelizar as persoas consumidoras que usan o galego como forma habitual. Pero tampouco é un problema para as que non o utilizan. Nos 20 anos de historia da empresa non detectamos un problema por utilizalo fora de Galicia. Ben, e despois contribui a crear unha barreira de entrada aos competidores de fora da comunidade, claramente. É dicir, nós estamos agora nun proceso de entrada da competencia relacionado con o noso produto, é dicir, é un produto que se está convertindo en categoría. E hai, algunhas experiencias e un dos problemas que teñen é eso, é dicir, que nós
os consumidores galegos vinculanos ao territorio. E entón, é moito máis difícil a un proveedor, bueno, a un fabricante fora de Galicia de introducirse co mesmo concepto de produto. Favorece o aproveitamento das novas tendencias de consumo, é dicir, o consumo, sobre todo, cando falamos de consumo consciente, de consumo vinculado ao territorio, de consumo de produtos con identidade. Bueno, pois todo eso o galego permite de forma natural. A utilización do galego permite transmitir todo eso de forma natural e dunha forma moito máis rápida e potente. En relación a isto, comentarvos, non só apostamos, é dicir, isto xa é un proxecto de hai 2 ou 3 anos, que agora o etiquetado intentamos introducir todas as linguas cooficiales do Estado, buscando precisamente isto. É unha maneira de respetar ao consumidor e ao mesmo tempo de chegar ao consumidor. Como contribuir á normalización lingüística nas empresas? Bueno, pois, primeiro vendo que a utilización do galego vendo-a como unha oportunidade. Non só como un compromiso e unha cuestión ideolóxica, senón como unha oportunidade incluso de negocio. Esa é unha forma de contribuir a normalizarlo, visibilizando esa utilidade. Despois, é unha maneira de transmitir responsabilidade ao consumidor, cara ao consumidor. É dicir, a etiquetaxe en galego dos produtos comercializados en Galicia é unha maneira de que o consumidor te perciba como que o tes en conta. Non? Ese é un pouco... E despois facer, en relación á normalización, é importante facer referencia á incidencia do que repercute, por así decirlo, o atranco, que significa a incidencia no sector servicios. É dicir, todas as empresas, todos os proxectos, todas dependen de servicios externos. Se eses servicios externos non se fan en galego, é un atranco para normalizar o galego nas organizacións, incluso nas empresas. Entón, ese é un pouco... E, en relación ás 3 propostas, porque era un pouco a idea da mesa, que cada un trasladáramos 3 propostas, pois teñen relación con todo isto que vos comentei. É dicir, unha proposta que será máis original ou menos, pero me parece interesante que sería insistir nunha campaña onde se vira que o galego é unha oportunidade para os proxectos empresariais. Nunca un problema, senón unha oportunidade. O que vos comentaba do que contribuí á xestión comercial. Tamén sería unha proposta é avanzar. Eu tampouco estou moi metido nesta área, pero non teño coñecemento de que se este traballando nunha regulamentación de etiquetaxe en galego. Eu sei que noutras comunidades sí que o están facendo, en Cataluña, e por aí, pero de avanzar na regulamentación do etiquetado en galego. É dicir, e que debería ser obrigatorio, e así o están planteando noutras comunidades, sobre todo en Cataluña, para comercializar calquera produto en Galicia. Entón é unha maneira de normalizar o galego, exixindo, regulamentando. E aparte de que é unha oportunidade, pode contribuir á actividade comercial, pois tamén se debería ir por aí. E, sobre todo, as IXPs e as denominacións de orixe. O que non ten moito sentido é que se promovan IXPs e denominacións de orixe e non se promovan en galego. Estamos promovendo que son daqui de Galicia e o galego é totalmente secundario. O lógico é que fora asociado a esas IXPs e denominacións de orixe, sobre todo. E despois, en relación aos servicios externos en galego, de avanzar aí, e queda moito que facer, e é necesario, porque se da Veiga non está 100% en galego hoxe a nivel interno, é porque ten un sobrecoste importante o conseguir os servicios en galego. Por exemplo, ir á notaría, sí que podes pedir en galego, claro que podes pedir, que ten un sobrecoste da xestión, da traducción, da corrección, traducción, etc. E quen di eso, unha consultoría que fai un estudio
de mercado ou do que sea, de calidad, bueno, do que sea, e xo dan en castelán, ese é o máis habitual. Unha porque a maioría son de profesionais que incluso que non dominan o galego ou o que sea. Pero, é dicir, a maioría terían capacidade para facelo, pero non o fan porque lle supón un sobrecosto. É máis fácil, tis tres plantillas e todo en castelán, pois a nivel de costes sale moito máis barato. Entón, terían un sobrecosto. Entón, dereito a escoller o galego sin sobrecosto. E por aquí, bueno, pois aquí podría intervir pois a administración apoiando este tipo de actividades e a propia sensibilización desas empresas de servicios. E despois estaría, bueno, que é algo que se está agora falando moito, que é a inteligencia artificial e todo o que é a digitalización, que é unha boa oportunidade precisamente para introducir o galego nas empresas de servicios sanitarios. Que poden facerlo, é dicir, allá aporta ferramentas e a digitalización que permiten unha reducción moi importante de custos a hora e así como posibles plataformas que podemos acceder á empresa. Ainda que só nos deixamos rematar, pero interferencias... Sácame. Vale, gracias. Entón, bueno, este é un pouco, despois podemos discutilo ou debatilo na parte do coloquio, pero eu me parece, desde a nosa experiencia, querendo tilo ao 100% e eliminar esas barreiras que hai para poder chegar ao 100%. Entón, era o que vos quería trasladar desde aquí e espero que, bueno, é dicir, que fora máis ou menos focalizado o que comentei, pero creo que sí que é de interés nese sentido de normalización do galego nas empresas. E este é un pouco o corolario desde a responsabilidade empresarial o que se trata é de poñer no centro as persoas o territorio, pero tamén a cultura. Ese é un pouco, e de forma consciente, espontánea ou natural. E iso, desde o punto de vista da xestión dunha empresa, iso non é unha utopía. David, estamos máis ou menos demostrando, o importante é conciliar o ánimo do lucro que pode ter a empresa, que pode ter da Veiga, con todos estes aspectos de objetivos sociales, culturales e de desenvolvemento local. Iso é un pouco... Moitas gracias. Podemos cambiar, sí, agora. Non, eu creo que ela vem para aqui, porque tem unha presentación tamén. Voume esconder detrás do ordenador se a ninguén lle importa. Escóndome aquí detrás. Vou ver se atopo a miña pequena presentación e mentras a vou atopando xa aproveito para pedirvos desculpas a todos porque eu son unha persoa tan dispersa que ás veces teño moitas boas voando e cando un fai moitas cousas ás veces pois non as fai todo ben que lle gustaría. E agora estou un pouco asustada da intervención do meu compañeiro de mesa, pero bueno, afoutada e destemida, aí vou. Esta é Mercé Barrientos. Foi deportista e presidenta da Federación Galega de Taekwondo. É directiva e fundadora da Associação Mulheres Deportistas Galegas e professora de ensino secundário. Un pouco vem nos traer aquí de distintas perspectivas, pois distintas visións desta mellora do uso do galego no deporte. Grazas. Bueno, como vedes, dispersa, xa interveño antes de que me presenten, o sea que xa sabedes cal vai ser a tónica. Bueno, gustoume moito poñer este artigo, porque ás veces parece que non somos conscientes de que hai un artigo do noso propio estatuto ou dun dos nosos estatutos que di a lingua propia de Galicia é o galego. Eu creo que esta é a principal ferramenta
que se pode aplicar para promover o galego en calquera ámbito. Cando un non ten conciencia de que a lingua propia de Galicia é o galego, pois o millor non pode aplicar ningunha ferramenta porque falta o basamento, non? Falta o alicerce. O deporte é unha realidade absolutamente poliédrica. Cando un fala de deporte non sabe moi ben a que atender, non? Pois temos deporte escolar, deporte para todos e todas, deporte de aventura, deporte federado, deporte de alto nivel, deporte afeizoado, deporte profesional, espectáculo, mostras deportivas, exhibicións. É dicir, o deporte é un mundo entretecido na sociedade e entón cando un intenta falar da normalización do galego no deporte, pois atópase con que ten que atender a moitas realidades moi diversas, non? Eu dixen hai moitos anos outro acto no que me metín por non saber dicir que non, que é o que me pasa, que o deporte é o gran creador de imaginarios colectivos, é dicir, dentro dunha sociedade o deporte pode cambiálo case todo. É dicir, o deporte é unha ferramenta para mellorar a autoestima colectiva, para autoidentificarse, para crear conciencia de país, para cohesionar socialmente, para integrar, para tratar a violencia, para tratar o xénero, tamén para tratar a normalización lingüística, non? O deporte é unha palanca dun valor enorme. Esta é unha foto da selección galega naquela época en que eu era presidenta da Federación Galega e Marta Souto, secretaria ou directora xeral para o deporte. E é un exemplo, creo eu, moi fermoso do que o deporte pode significar para o reforzamento da autoestima, da identificación, da conciencia de pertenza a un colectivo, da fachenda de ser dun país, non? Eu creo que para a normalización do galego fai falta, primeiro, ter conciencia de que o galego é a lingua de Galicia e o segundo, ter conciencia de país. Se un non ten conciencia de que somos un país, eu diría unha nación, pero acepto calquera punto de vista, pois dificilmente pode atopar ferramentas, porque non ten os obxectivos claros. Dicía o escrito que me mandaron que as achegas deben de estar orientadas a iniciativas viables que permitan facer do galego unha ferramenta útil e valorada, consolidando a súa presenza en contextos de alta visibilidade. Bueno, pois que máis alta visibilidade? Eu recordo ir polo mercado de Estambul, polo Gran Bazar, e claro, parabanche cada 2x3 coa pregunta "Where are you from?". Se contestabas, pois estabas perdido. E entón eu tiña un contraataque, como boa competidora, que era "I'm from Galicia". So, todo o mundo quedaba parado dicindo, bueno, e iso, a ver, en que lingua lle falo a esta muller? Ata que atopei un tipo que me dixo, falo galego, forza Depor. E dixen, que pasaba? Que o Depor xogaba co Galatasaray naquela época, non? Entón, como o deporte pode contribuir a centrifugar a lingua, a facernos visibles no mundo, a presentar a nosa realidade de país, non? Ou esta frase tan fermosa, "This is a fouteza", non? Son estrategias que xurdiron de iniciativas particulares e esta en concreto, a que está no medio, o Depor é da Coruña, non? Desa iniciativa maravillosa duns escolares. Son iniciativas perfectas para visibilizar a lingua no deporte e, de paso, cohesionar socialmente e reforzar a autoestima. Que pasa nas federacións galegas? Federacións galegas, é dicir, do noso país, e seleccións galegas. Eu conto sempre que estiven máis de 20 anos, pertenecín a unha selección galega, adestrei todas as fins de semana, competín en innumerables competicións, e daquela non escoitei ningunha soa palabra de galego naquela selección galega, con adestradores galegos. Era imposible, non existía esa realidade. Eu, que son unha persoa que confronto moito e que creo reaccións moi defensivas, porque son moi directa, admiro moito a xente que é persuasiva e amable, pero tamén creo moito en acadar obxectivos desde a administración cando se cree en algo de forma absolutamente
gratuita. E a forma gratuita en que unha administración a cada cousa se legislando. E cando un ten conciencia de país e leo o artigo 5 do Estatuto, ten que dicirlles ás federacións deportivas que as súas webs, comunicacións, circulares, megafonía dos partidos, cartaces subvencionados polo goberno galego, teñen que estar en galego. E ten que haber un protocolo, é dicir, isto non é moi extraño, pois en Cataluña todas as memorias de todas as federacións teñen que ser entregadas en galego. En Galiza, pois, aínda hoxe estiven facendo así unha revisión e creo recordar que hai, como moito, 24 federacións que teñen as webs en galego, o resto poden telas bilingües e un número importante, tamén similar a 24, están aínda en español. Vemos, bueno, pois hai un par de logos. Eu creo na capacidade da administración para persuadir porque financia e porque aporta uns fondos moi nutricios para as federacións, de dicirlles isto tedes que cumplilo. Problemas nas comunicacións da federación? Pois as roldas de prensa. Eu dicía naquel evento tamén, se Messi falase galego, e logo dicía, bueno, se Messi falase galego, o caso Athletic de Bilbao, non? Hai moitos galegos do Athletic de Bilbao. Por qué? Porque é un club con conciencia de país, de promoción da súa cultura, de respeto pola súa lingua, no que os xogadores, cando remata un partido, fan as roldas de prensa en euskera. E nós temos que dicirlles aos clubs que teñen que traballar tamén polo país. As notas de prensa, o estrano caso dos bolsillos electrónicos. Bueno, cando eu presidín a Federación Galega de Taekwondo, todas as comunicacións se facían en galego. Todas as notas de prensa se facían en galego e o día seguinte víamolas nos xornais de papel, hoxe en día pasa menos, perfectamente traducidas ao castelán. É dicir, que non se necesitaban recursos e sobrecustos para traducilas, senón que se empregaban recursos e sobrecustos para traducilas a outra lingua. É curioso. Isto dou lugar a unha anécdota que era dos bolsillos electrónicos no taekwondo. No taekwondo levamos uns protectores, os que adoitamos chamarlles petos, e nos fixéramos un campeonato no 2009, creo recordar, en Pontevedra, no que en primeiro lugar no mundo se iban a utilizar uns petos electrónicos de puntuación. E así, bueno, claro, fixemos unha nota de prensa moi fachendosa, dicindo que por primeira vez se iban a empregar petos electrónicos, que por primeira vez que isto era un avance na tecnoloxía do deporte moi notable, que xurdira en Galiza, e o día seguinte vimos unha noticia na que se falaba de que o taekwondo galego tiña bolsillos electrónicos e que os bolsillos electrónicos eran un gran avance. Que ocurrira? Pois que iso pasara por un traductor automático e de repente os petos electrónicos ou protectores se convertiran en bolsillos electrónicos, facendo que toda a noticia fose bastante delirante e surrealista, non? Entón, habería que pedirlle tamén aos medios de comunicación que respeten a lingua en que lles fan chegar as novas, porque eses medios tamén se nutren de subvencións públicas moi abondosas e algúns de subvencións para a normalización do galego. Entón, non se lles pide que fagan nada, simplemente que non o toquen, que non o toquen. Se lles mandamos as notas en galego, pois que as publiquen tal cual ou as arranxen, pero que non cambien a lingua, simplemente, unha cousa que creo que é moi sinxeliña de facer. Bueno, esta foto é se Messi falase galego, non? Pois Iago Aspas, obviamente, Luis Suárez, bueno, os referentes e as referentes, non? O deporte é unha palanca de visibilización de calquera realidade social inmensa. O deporte feminino foi, pois, para Mudegá, que eu montei con unha serie de mulleres e que logo tiven que presidir accidentalmente, foi unha palanca para visibilizar a situación de desigualdade e discriminación do deporte feminino. E acadáronse cousas, bueno, bastante importantes, aínda que non chegáramos a todos os obxectivos que nos propuxemos. Os referentes galegos teñen que ser persuadidos para implicarse tamén non só no problema de igualdade, de loita contra a violencia, senón tamén no problema de chegar á xuventude galega
normalizando o uso do galego. Normalizando o uso do galego no deporte, que ten algúns problemas que hai que afrontar e hai que afrontalos pronto, non? Medio centenar de equipos femininos ou mixtos son patrocinados na primeira fase do plan da Fundación Deporte Galego, e teño aquí un expresidente da Fundación Deporte Galego, exxerente, subvenciónase abundantemente a promoción do deporte, e eu poño aí esa frase de John Carver, creo que era un asesor de Bill Clinton, que decía: é a economía, idiota, non? É a economía. É a economía. Para o ano 2025, a Secretaría Xeral de Política Lingüística dispón de 2,5 millóns de euros en partidas concretas. Cantos deses recursos van ao ámbito do deporte para traballar cos clubs para que sexan axentes de normalización? Porque os clubs deportivos federan a unhas 320.000 persoas en Galiza actualmente, un 26% mulleres, seguimos na mesma ratio, non chegamos nunca ao 30%, pero chegan a moitísima xente, entón son un axente normalizador brutal. Está traballando política lingüística cos clubs deportivos ou son dous ámbitos que non están interrelacionados para nada? O mellor hai que facerllo ver, non? Se se quere normalizar hai que chegar á xuventude, que ademais é, según as estadísticas que se publicaron moi recentemente, pois o nicho onde máis lingua se está perdendo, non? E o deporte é unha palanca fundamental para chegar a eles. O deporte escolar, onde todo comeza. O programa Xogade. O programa Xogade promociona o deporte escolar de distintas formas. Nunha época fíxose dunha forma, agora doutra, pero aínda non promociona o deporte galego en galego. É dicir, non hai unha creación dunha mascota. Eu dicía, ten un logotipo, sí, un logotipo administrativo, non resulta atractivo para ningún rapaz. Por que? Eu poño aquí a Vinicius porque me parece unha mascota, a mascota de Río 2016, moi acaída. É unha mascota que integra a cultura dese país, Vinicius, Vinicius de Moraes. Integra o medio ambiente, o mono, o jaguar, as aves amazónicas, é dinámico, é atractivo, un logotipo dunha actividade destinada a rapaces de entre 6 e 16 anos ten que chamalos, e ademais ten que chamalos para facelos partícipes do desenvolvemento do seu país, e, entre outras cousas, da súa lingua. Enchesenos a boca dicindo que o deporte fomenta disciplina, o deporte fomenta exixencia, o deporte fomenta o xogo limpo. O deporte debería de fomentar o galego, non o está facendo. En Euskadi e en Cataluña si hai estrategias de normalización dirixidas ao deporte. Eu recordo, cando rematei a carreira, iba a marchar para Cataluña directamente, e o primeiro requisito para traballar nas actividades extraescolares era falar en catalán. É dicir, eu podía desenvolver unha actividade extraescolar, pero dirixíndome aos rapaces na súa lingua. Aquí non existe esa exixencia, entón habería que crear eses protocolos aplicables a xente que traballa en deporte escolar, os programas Coñece o teu club. Eu outro día fun cun grupo de alumnos moi numeroso a Rianxo, e non direi a que actividade para non sinalar a ninguén. Pero cheguei con moitos alumnos de Baio, galegofalantes todos, e recibiron unha instrucción de iniciación a unha actividade en perfecto castellano. E eu, claro, dubidei se aqueles monitores que lles estaban dando clase eran de fora, deportistas que estaban afiliados a un club, pero que non eran. E pregunteilles de onde eran, e dixeronme que eran de Rianxo. Entón, quedei moi confusa. Eu creo que iso non se debería de producir. Recuperación dos deportes tradicionais, chave, billarda, fútbol gaélico, loita galega, todos os deportes tradicionais que teñen unha ligazón coa cultura, e a asociación de deporte, natureza e cultura, que as actividades deportivas ademais leven un plus, que sexa pois a asociación co medio ambiente e que sexa a asociación co ámbito cultural. E logo eu soño, xa naquela época en que fixen aquela intervención no LG por 15, dicía que estamos de costas á lusofonía.
nós temos que mirar para a lusofonía, porque é o noso horizonte onde a nosa lingua se extende. Eu recordaba agora con alguén este detido en Irán, que tiña uns problemas terroríficos e que finalmente resolveu os problemas porque se acercou a alguén que falaba en portugués, brasileiro portugués, dicían, e solventou os problemas. Aquela historia de en galego estamos no mundo, é que o galego é unha lingua moi útil e moi extensa, sobre todo se miramos para a lusofonía, non? E eu creo que o programa Xogade debería de rematar con intercambios en esa eurorrexión do eixo atlántico, con intercambios, alo menos, cos institutos miñotos, que están ao lado. Algún está a 10 kilómetros, a 5 kilómetros, a 30 kilómetros dos centros de Pontevedra e de Ourense. Entón, hai que plantexarse unhas xornadas finais ou unhas xornadas lúdicas de intercambio coa contorna miñota e tamén co ámbito celta. Houve unha época en que a Dirección Xeral para o Deporte promovía moito a participación nos deportes náuticos intercélticos e eu creo que é outro dos ámbitos o que temos que mirar das rexións de Europa con linguas minoritarias. A proxección cara ao mundo luso-galaico. Os xogos da lusofonía. Eu loitei por ir aos xogos da lusofonía coa selección galega no 2009. E a resposta do Consello Superior de Deportes foi que, en todo caso, tería que ir á selección española. E eu dicía, home, pois os rapaces navarros, os vascos, os murcianos, pois non entendo que beneficio van sacar da participación dos xogos lusófonos. Pero os rapaces galegos sacarían moito beneficio de darse conta de que teñen unha lingua moi útil, moi extensa, e, polo tanto, temos que mirar para a lusofonía ou para o que eu chamo o mundo luso-galaico, para non deixarlles a eles todo o protagonismo, e temos que recuperar e reclamar que o deporte galego forme parte das competicións lusófonas. Espero que sexa un camiño de ida e volta, por eso poño a flecha para lá e para cá. Pero o INEF Galiza, onde eu estudiei, é, xunto coa Facultade de Pontevedra, un dos centros nos que se imparten coñecementos específicos e onde se tería que normativizar o vocabulario do deporte e dar competencia real aos docentes, aos profesionais do deporte de Galiza, para poder desenvolver en galego a súa actividade. Agora mesmo hai actualmente 2 profesores de 44 impartindo aulas en galego. Isto non é admisible, desde o meu punto de vista. A normativización que nos saque de curruncho e nos permita sacar de canto ou de esquina e nos permita aos docentes galegos empregar adecuadamente a palabra sentadilla, agachamento, squat, non sabemos cal, non? Outras realidades, pois hai outras realidades no mundo, nos Estados Unidos, en Irlanda, en Singapur, realidades para integrar dentro do deporte as linguas minoritarias. En este caso, maioritaria no noso país, non? Elementos comuns, o deporte como vehículo cultural, unha combinación intensa coa cultura, coa música, coa danza, unha comunidade local comprometida, que eu creo que a temos. Cando eu mudei todas as comunicacións da Federación ao galego, non pasou nada. A todo o mundo lle parecía normal, pero ninguén o fixera. Entón, a comunidade está comprometida e as empresas sábeno, e saben que o galego diferencia e promove, non? A relación cos clientes, cos consumidores, a competencia en linguas nativas e a presenza en medios e campañas públicas para visibilizar. Para promover o galego no deporte fai falta moita forza, a fouteza, a amable pedagoxía da que eu carezo, pero é un traballo no que vamos a seguir sachando ou bogando, a según. Moitas grazas. Muchas gracias, Mercé. E damos... Non fai falta, verdade? Damos paso, entón, para Fátima Rodríguez Figueiras, socia de Promove Proxectos e Persoas, onde deseñan e implantan proxectos de desenvolvemento local, bem-estar social, empreendemento e turismo, engadindo a perspectiva ambiental e de xénero en todo o que fan.
Por favor, Muy bien. Fátima. Bueno, gracias. Complicado, si falaba a Mercede de que era caótica, eu xa vou prescindir da presentación e vou ser xa totalmente caótica. Tamén bueno, antes de falar, a min tócame falar do ámbito turístico e o galego no ámbito turístico, pero antes sí que me gustaría facer unha pequena reflexión sobre Promove, que é a consultora na que traballo, porque tamén traballar en consultoría e traballar en consultoría en galego, igual que Mercé falaba do tema da perspectiva de xénero e a discriminación das mulleres no ámbito deportivo, cando nos chegamos ao ámbito da consultora, o perfil, o estereotipo de consultor era un home executivo que falaba perfecto castelán. Non só era o estereotipo, senón que, desgraciadamente, era algo valorado polo que son os nosos clientes, porque nós traballamos para a administración pública. E, desgraciadamente, nos concellos se valoraba en positivo que foran homes traxeados con gravata que falaran perfecto castelán. Polo tanto, tiñamos xa que romper con ese estereotipo e esa barreira que nos atopamos, porque nós, en Promove, somos 3 socias. Entón, primeiro, mulleres; segundo, que non vestimos de executivas e que, ademais, falamos galego. E non temos ningún interese en traballar fora de Galicia. Isto tamén é importante, sí que é certo que en algunha ocasión tivemos a oportunidade de facelo, pero realmente traballamos aquí porque queremos traballar aquí e porque é o que coñecemos. En consultoría hai unha parte moi importante de traballo de campo e no traballo de campo é imprescindible poder empatizar e coñecer ao público obxectivo e aos participantes dos proxectos nos que traballamos. Polo tanto, xa falar de consultoría e posicionarte así, sabíamos que iba a ser complicado, pero esta foi a nosa aposta. En 2014 obtivemos o Premio Manuel Beiras daqui, que ten esta cidade. Non sei cantos concellos en Galicia poden ter un premio como Premio Manuel Beiras, pero nesta cidade hai este premio. Habería que facer tamén unha reflexión, podemos deixalo para despois, isto dos Premios Manuel Beiras. E como outra reflexión, algo que traigo aquí porque pasou o venres, e xa sei que isto se está grabando, pero vou a dicilo. O venres foron os premios PEL, non sei se vos sonan, pero os premios PEL son os premios da Deputación da Coruña para recoñecemento de empresas. Hai un premio grande, que son 20.000 euros, e despois hai Accessit de 5.000 euros. Sorprendentemente, a empresa, que unha das empresas que gañou o premio grande, tiña toda a páxina web en todos os idiomas excepto no galego, pero non só iso, senón que cando foron recoller o premio eran persoas de aquí, non vou dicir de onde, pero falaron perfecto castelán tamén, non? A min isto chamaba a atención, digo, bueno, é unha deputación, cando faz unha memoria puntúan por facer esa memoria en galego. Como é posible? Despois facíamos a gracia, claro, facíamos chascarrillos cando saíamos e decíamos, eu por 20.000 euros falo en ruso, pero aquelas persoas consideraron que non era necesario as 4 palabras que tiñan que decir facelas en galego. Isto xa nos dá para unha reflexión e traigo isto a colación de, bueno, Premio Manuel Beiras, política local, algo que se podería facer a nivel local. Falo dos premios PEL porque tamén é política provincial dunha deputación en prol do uso do galego, e da perspectiva autonómica prefiro non falar, porque aquí sí que ao mellor non sería moi políticamente correcta. Entón, só con estas 2 reflexións, así para introducir o noso compromiso, non só co idioma, porque tamén é certo que en Promove tiñamos como 3 perspectivas que son como os nosos piares. Por un lado, a perspectiva de xénero, totalmente transversal a todos os proxectos de consultoría que desenvolvemos. Por outro lado, a perspectiva ambiental, sobre todo ámbitos como o desenvolvemento local, o turismo ou o emprendemento non se entendería se non tiveran esa perspectiva ambiental. Nós só traballamos ou intentamos facelo con proxectos sostibles dende o punto de vista ambiental. E despois a perspectiva cultural. Aquí é onde meto o idioma. O idioma, por suposto, non se pode falar do idioma, da lingua galega, desvinculada da nosa cultura. E estes eran un pouco os nosos piares. Levar o idioma e a nosa lingua a ámbitos como o emprendemento ou o desenvolvemento local é relativamente fácil, pero leválo ao turismo xa é outra cousa. Por qué? Porque en turismo sempre pensamos en xente estranxeira.
E entón aquí era especialmente complicado. Dentro da perspectiva de xénero, a nos gustanos moito traballar con mulleres, especialmente con mulleres maiores de 65 anos, e vou vos contar un pouco o inicio dunha das propostas que quería traer aquí. En todos os concellos sonarán vos que hai estes talleres de memoria para persoas maiores que ten que ver co envellecemento activo e demais. Eu son de Muros, miña nai é de Esteiro, chegaba a casa e veía a miña nai que iba a ese taller de memoria facendo crucigramas e facendo, todo estaba en castelán. Entón, por un lado decía, Dios mío, estas mulleres teñen moitísimo máis que aportar e cando van a un taller de memoria, poñelas a facer crucigramas me parecía idiotizalas un pouco. Miña nai tiña moito máis que aportar que aquilo que se estaban facendo nos talleres de memoria, pero que ademais o material que se utilizaba nestes talleres de memoria estaba en castelán. Entón, a min me chaman e me preguntan se eu faría un taller de memoria e o que dicimos en Promove que nos talleres de memoria non facemos porque non somos educadoras familiares, non nos íamos meter nun ámbito que non é o noso, pero o que si lles dixemos é se nos deixaban facerlles unha proposta. E aquí foi onde empezou un pouco o proxecto do que quería falar, porque empezou cun taller de memoria. Empezamos a facer un taller de memoria, pero para nos traballar a memoria era traballar a memoria das mulleres, nos interesaban mulleres maiores de 65, 70 anos, e nos interesaba recuperar a súa memoria porque, desgraciadamente, a memoria das mulleres tamén está borrada, e parece que, cando se fala da memoria e da historia dos lugares e a historia dos homes, a mí me interesaba recuperar esa memoria e esa historia das mulleres, concretamente deste concello. E para iso empezamos a traballar sobre os recordos que tiñan esas mulleres, recordos a longo prazo. Empezamos traballando a memoria a longo prazo, con recordos da infancia, recordos da adolescencia, con unha peculiaridade, e é que estes recordos que tiñamos que filtrar tiñan que estar xeolocalizados nun punto do concello, de maneira que nos permitira facer un mapa virtual da memoria. É dicir, como era este concello, como eran estes lugares hai 50 anos, hai 60 anos, a nivel paisaxístico, a nivel cultural, a nivel de... E foi maravilloso. Este proxecto foi tan impresionante, nos gustou tanto e demais. Ademais, ao final deste taller, do que se trataba era de seleccionar eses relatos, concentralos en 3-4 minutos, facer un taller de alfabetización digital con elas e facer grabacións de microvídeos. Aí era onde tiñamos que traballar a memoria a curto prazo, houve moitas tomas falsas, porque tiñan que memorizar eses relatos 3-4 minutos e gravar, e tiñamos que volver a gravar, pero quedaron uns relatos moi chulos que nos permitiron facer un mapeado virtual dunha maneira moi fácil, tamén por traer un proxecto que sexa facilmente replicable, porque nun mapa, agora mesmo, nun mapa de Google, podes poñer as iconas e cando pinchas, escoitas a esa muller con esa variante lingüística. Estamos falando, neste caso, de sitio de costa, geada e seseo, que me encanta, igual que se íbamos a outro lado, as variantes lingüísticas son outras. Nos parecía algo moi interesante, non só para recuperar o patrimonio, e isto é importante, este mapa virtual da memoria nos permitía, por un lado, poñer en valor todo ese patrimonio inmaterial, poñer en valor a historia das mulleres. Ao final, detrás disto é a memoria dos lugares, son os recordos das persoas que habitan eses lugares, e se non o contan estas persoas maiores, esmorece, desaparece, e era unha forma tamén de recuperar este patrimonio. Unha vez que tiñamos todo isto, o proxecto funcionou moi ben, aínda temos este mapa, non o vou poñer porque non temos tempo, pero, está aí ese mapa virtual da memoria, vas entrando en cada icona e isto nos permitía despois tamén facer un roteiro interxeracional. O tema das novas tecnoloxías está moi ben, pero mellor coas crianzas é necesario traballar outro tipo de ferramentas e metodoloxías. Non nos interesaba traballar un mapa virtual, pero sí facer un encontro con esas persoas maiores. Isto nos deu para facer un roteiro que partía da escola, onde estas mulleres falaban de como foi a escola para elas. E entón, nos permitía, por un lado, traballar esa cultura e poñer en valor todo este legado, e que se sentirán orgullosos. Tamén ten este componente de orgullo do propio, escoitando as súas propias aboas e facendo este paseo interxeracional entre as persoas maiores e as crianzas.
Este proxecto quedou aí, pero nos abriu a cabeza para decir isto é un proxectazo a nivel turístico. E entón daqui xurdiu a Memoria dos Lugares. A Memoria dos Lugares non deixa de ser isto, facer todo este traballo de recuperación de patrimonio inmaterial, de recordos con mulleres maiores, e despois, en lugar de facer que elas fixeran os vídeos, o que fixemos foron vídeos profesionais contando cunha produtora que foi a que foi gravando todos os vídeos con estas mulleres, e isto dounos tamén para facer audioguías. O problema das audioguías, cando levas tanto tempo traballando en turismo, é que moitas veces as audioguías son aburridas, e isto é así, contanche historias e escoitas, pero moitas veces son aburridas. Entón pensamos, vale, evolucionouse moito no hardware, empezamos hai moitos anos con zapatófonos que se chamaban, agora xa podes descargar, con tal, a nivel de tecnoloxía evolucionou moitísimo, pero a nivel de contido era como máis do mesmo. Entón aquí é cando incorporamos a Chévere. Para nós o teatro é unha ferramenta maravillosa que utilizamos en consultoría para a comunicación, e contar con Chévere para nós é un privilexio. E o que queríamos era que Chévere fixera audioguías ficcionadas, é dicir, a partir de todas esas historias recollidas de toda esta xente coa que traballábamos nos concellos, que despois Chévere puidera utilizar todo ese material para crear personaxes e crear audioguías de 45 a 50 minutos que foran accesibles para todo tipo de idades, que non estiveran suxeitas a unha hora determinada ou un grupo, se vas en parella, como podo facer eu unha visita guiada, necesito un grupo, necesito un... Non, pois tes unha audioguía, podes facer isto na hora que ti queiras, con quen ti queiras, como se o queres facer só. Este era o verdadeiro valor engadido e a nós non nos interesaba facelo, por nós o faríamos só en galego. E só hai un concello, hai audioguías ficcionadas con Chévere, porque este proxecto repetimos moitas veces en moitos concellos de Galicia, e sí que pode haber en español, en inglés e ata en francés, pero hai un concello que teño que dicirlo, Corcubión, e Corcubión dixo non, só en galego. Pensamos que, bueno, Chévere tamén ten o seu tirón, é Premio Nacional de Teatro en Galicia, tamén nos servía para poñer en valor, e xa remato, porque non vou contar máis, porque era Contos do Mar, que tiña que ver tamén Contos do Mar, é unha variante, sabedes que ao final está todo moi relacionado, porque do que se trataba era de recuperar todo ese patrimonio, poñelo en valor e poñelo en galego. Nada máis, de verdad, sinto. Como imos... Pausa. Estamos a 5 minutos desa pausa que dicíamos de facer, non? Pero sí, eu agora teño como moitas gracias por meterlle así tanto ritmo para entrar en tempo. O que estaba dicindo, temos agora como 5 ou 10 minutiños por se hai algo desta primeira exposición que quedou algunha dúbida, que non tanto como que vos interese compartir ou ampliar ou comentar, sino algunha dúbida ou algo que queredes como algunha curiosidade para a mesa? Hai unha? Sí? Vale. Creo que che teño que pasar o micro. Parabéns as tres, foi entusiasmante. Unha pregunta de profana, porque eu de economía sei casi nada. Cando falas da eficacia estratégica do galego no vosso proxecto, está testada ou é, digamos, unha impresión lóxicamente privilexiada, porque claro, estás a ver o proxecto, pero cando digo testada empíricamente, non sei con que ferramentas se testan estas cousas, supoño que as persoas profesionais diso saben, e teñen estas ferramentas, digo por poder poñer isto públicamente en valor, non? Esta estrategia deste proxecto foi testada de tal maneira ou por tal consultora ou con tal ferramenta e revelou unha eficacia X. Non sei se isto se fai así, por iso... Bueno, eu digo desde da Vega, claro, sí que se pode facer todo eso, pero da Vega, son proxectos que normalmente son investimentos importantes para batir resultados realmente concluintes e tal.
pero nos dos poucos cosas que timos, pero sobre todo inputs que chegan. Dicir, hai o dos inputs está claro, o dos inputs está claro, vas a feiras, vas a chamadas, comunicacións, mensaxes, todo eso está claro que estou falando en Galicia, non? É dicir, sí que se percibe como moi positivo. É dicir, polo menos no perfil dos nosos consumidores. Despois, e é verdade, temos un perfil bastante disperso, é dicir, non son nacionalistas. Tamén, é dicir, posiblemente un porcentaxe moi importante nacionalista ou sensible co galego ou co país ou coa... Ben, esos por suposto, é dicir, que se sinten identificados, pero non me refiero a ese perfil, refiero a outro perfil, por exemplo, non é unha anécdota, é así, hai consumidores ou incluso que chaman de fora para xente que ven veranear aquí e pasa moito, sobre todo despois das vacacións, onde poden encontrar las mariñeiras. Quer dizer que eso fixa e é evidente que é un elemento de comunicación de marketing. É dicir, fixa. É dicir, esa marca, Mariñeiras xa vai ser outra cosa. Mariñeiras queda fixada. É dicir, e entón, ese é un elemento moi potente para a nosa marca. É dicir, se é para os catalás, para os madrileños ou para os vascos, é dicir, é Mariñeiras, pero Mariñeiras quedase na memoria do consumidor. Cara a preguntar por eles. E ese é un elemento xa importante. Despois é que temos feito algún pequeno estudo de mercado e sal claramente que é un... E hai outra cuestión, hai moitos estudos de novas tendencias de consumo, que é o que comentaba tamén un pouco na exposición, que é consumidores, consumo consciente, pode un pouco englobarse baixo ese concepto de consumo consciente, que buscan realmente produtos que transmitan cousas. É dicir, o consumidor, hai unha tendencia clara de que o consumidor compra un produto porque lle é útil, porque se non é útil non o compra, é dicir, se non lle ten utilidade non o vai comprar, pero a parte de ter utilidade e que lle sepa ben, no caso das mariñeiras ou tal, compra por o proxecto tamén que hai detrás. Un proxecto que aposta pola lingua, pola cultura, que aposta pola economía social, bueno, pois todo iso é o que está comprando ese consumidor. E entón é unha diferencia clara con respecto a outros competidores. Moi ben, pois sí, algunha pregunta antes de... Sí, outra por aí? Igual con isto xa completamos e daríamos paso ao descanso. Ademais dos parabéns, tentarei de ser breve. Teño para min que a economía social hoxe está nun punto de evolución importante, o sea, frente ao momento histórico precedente en donde a cooperativa ou a sociedade anónima laboral era un remedo ou unha solución para a empresa capitalista que iba mal e que logo tamén terminaba indo mal. Hoxe a economía social ten un punto, desde o meu punto de vista, importante a raíz do 129 da Constitución e as diversas formas de cooperativas ou de sociedades laborais. Ben, dito isto, a pregunta é: estáse aproveitando suficientemente a puxanza da economía social como instrumento para fomentar o galego? Porque coido que na valoración medioambiental moitos percibimos os fenómenos da economía social como un elemento moito máis próximo a nós e, polo tanto, que debía estar moitísimo máis vencellado ao galego porque é un elemento de autenticación, de definición e de enraizamento da lingua galega. E a pregunta é para? Igual para Xoxelois, igual parece que unha pregunta tamén que se queda aberta. Non sei se tedes resposta ou é unha... Os parabéns colectivos e a pregunta igual tamén é colectiva, non o sei. Porque se esta economía social verdadeiramente aproveitando ou facendo, aproveitando a súa potencia para a difusión do galego, non sei, agora dubido, E preguntoche, queres que yo pase a pregunta a alguén?
Ou é incluso algo que creo que tamén, no? Hai persoas na fila cero que vides tamén da economía social e que igual parte do que fixestes foi pensar como a economía social pode facer achegas ou dende a perspectiva da economía social como promover o galego. Miro vos aí por si hai algunha resposta que non queirades... Podía comentar algo, pero tampouco... É evidente, dentro das responsabilidades que comentaba eu aí, que son a esencia da economía social, forman parte da esencia da economía social, a sociolaboral, a económica, a medioambiental e a cultural, quizás sea, pues, o que menos, en xeral, a sociedade, pois é o que menos espera dunha empresa, se cabe, porque aí vai un pouco tamén no nivel de conciencia que está a sociedade. Entón, a nivel medioambiental sí que hai unha conciencia moi potente e, sobre todo, fomentada desde os estudos do marketing tamén, non? É dicir, buscando inputs para atraer ao consumidor. Entón, o ambiental está funcionando. O deporte, desde o punto de vista, tamén as empresas invierten moito en patrocinio, pero en cultura, pois, menos. É dicir, e o do galego, é dicir, eu dicía máis no sentido, é dicir, o cultural como esa vinculación ao territorio. E iso é verdad, que a economía social non está moi pendiente deso tampouco, e de transmitilo, polo menos. Porque sí que son proxectos vinculados ao territorio, proxectos que falan, a maioría deles falan galego. Pero non están moi pendientes de transmitir. Entón, falta, como se diría, coller autoconciencia tamén, nese sentido. Ainda que nesta segunda parte, agora cando voltemos do café, sí que temos xente da economía social que nos trae propostas, que están convidados justamente para presentar propostas achegas para o galego na normalización do mundo empresarial. Entón, creo que aí teremos a resposta. Entón, se vos parece, facemos unha pausa de media hora, un café e volvemos a vidas de coñecer cales son esas propostas.
Estou? Sí? Estamos? Vale, pois nada, hola de novo, como vedes temos que estar pendentes tanto do que pasa aquí na sala como a través do streaming, por isto a cuestión técnica tan relevante. Nada, voltamos despois deste descanso, onde oxalá ferveran moitas ideas e emerxeran novas propostas, con esta segunda parte, que falábamos que a intención é complementar, seguir engadindo, poñendo capas, tirando do fío desta dimensión propositiva nestes tres ámbitos, da economía, o deporte e o turismo. Entón, para isto, Jackson pensou en persoas que poderían complementar e achegar propostas relevantes para isto, seguir nutrindo estas conclusións e este informe que se vai a elaborar. E temos como, o que vos pedimos a todas foi esta brevidade e esta concreción de casi as miñas tres grandes achegas son, ou catro, para que? Para que nos dea tempo despois de ver tamén se no público ou despois de escoitar o conxunto, mesmo poida que emerxan outras novas ou algunhas dúbidas ou como reflexións que é relevante tamén compartir. Entón, nada, eu estarei así pendente un poquinho dos tempos tamén, pero pregos esta concreción e logo se queda tempo, pois, millor. Estupendo. Pois, moitas gracias, Andrea. Se vos parece, entón, xa imos presentando, vou chamando así polo nome, e vou xa directamente a presentar as vosas propostas. Pois, de primeiro, eu chamaría a Emi Candal, que é socio fundadora de Urdime, cooperativa cultural que ofrece servizos integrais alrededor da creación cultural, como distribución de espectáculos, comunicación, xestoría e asesoramento cultural. Entón, Emi, se nos compartes as túas achegas. Moi ben, pois moitas grazas antes de nada, como dixen cando recibí a túa chamada, a verdade é que é un foro no que me apetecía participar e non me tiña ofrecido para facelo por esas faltas de tempo que nos ocupan no día a día entre o prioritario e o necesario e o desexado. Eu, para ser moi concisa, vou tirar antes de situar as dúas propostas que quería eu deixar aquí. Nun inicio vou tirar dun fío que quedou na primeira parte da sesión, que quedou aí pendente e eu quero me sumar a él. Creo que, como apuntaba Xosé Lois, e despois dende o público se incidía, a idea de entender, estou me situando no lado da parte da empresa, a economía social como un valor a hora de traballar polo uso do galego dentro das empresas, creo que é un valor interesante, un argumento de peso. Estamos este ano internacional do cooperativismo, como decías, eu formo parte dunha cooperativa de traballo asociado e son a responsable da sectorial de cultura de Espazo COP, que é a Unión de Cooperativas de Galiza. Somos máis de 200 cooperativas de traballo asociadas e dentro dos estatutos da organización o uso do galego e a promoción da cultura e a defensa da cultura galega forman parte da creación desta unión. Creo que non é un tema menor que unha unión de empresas recolla nos seus estatutos fundacionais isto. Creo que non existen exemplos de organizacións de economía capitalista que o recollan e, polo tanto, tirar dese fío pode ser un valor, un peso, un contrapeso que nos leva ao territorio, ás persoas e, polo tanto, á cultura e ao idioma. Isto para recoller a idea que quedaba antes, no peche antes do café. Unha das propostas sobre a que eu quería enunciar agora e que xa traía, tamén a tratou antes Xosé Lois, e ten que ver coa eiva a hora de poder desenvolver toda a xestión empresarial en galego no noso país. Non existen programas de contabilidade, xestión de persoal, etc. Por tanto, todo este tipo de traballos que no día a día de calquer tipo de empresa, do sector que seña, ocupan unha parte moi importante do traballo das persoas e, polo tanto, da conta de resultados, do tempo e
e do esforzo que hai que facer para sacar adiante os proxectos empresariais, ten unha dificultade no noso país e no noso idioma. Por tanto, creo que dende as empresas esta debería ser unha proposta e un obxectivo. E quenes son as responsables de que isto se poida levar adiante? Os diferentes niveis da administración, evidentemente. Hoxe pola mañán aínda comprobei unha vez máis por se houbera un cambio nesta semana, pero non. A Axencia Tributaria ou a Tesourería Xeral da Seguridade Social, que se ten unha interfaz en galego, en euskera, en catalán e en español, mais non é posible descargar a documentación oficial de calquera persoa en galego. Continúa sendo esta unha eiva. Eu non creo que sexa unha eiva demasiado complicada de resolver, creo que simplemente unha cuestión de presión en todos os, neste caso a nivel da administración do Estado, e de poñer o foco en un obxectivo claro e sinxelo, de conseguir, creo, se hai a presión suficiente por parte das empresas e tamén da sociedade que reclamando. Por tanto, en este título irían englobadas dúas, todo o que ten que ver con programas de contabilidade, xestión e demais, e xa concretamente o que ten que ver coa Axencia Tributaria e a Tesourería Xeral da Seguridade Social, por marcarnos fitos así pequeniños, pero que poden ser, creo que de consecución sinxela, e que creo que sempre está ben nas loitas irnos podendo poñer, non? Hai fitos conseguidos que dan impulso. Outro tema que tamén está vinculado con este ten que ver coa dificultade, polo menos nós non temos conseguido, en que todos os servizos vinculados cos plans de prevención laboral nós tampouco coñecemos ninguén que os este ofrecendo en galego. Así como outras cuestións as solventamos, polo menos dentro da nosa empresa, con esa carga de traballo extra interno, mas este resulta moi complicado. Estamos falando de documentación e de actualizacións de documentación moi continuadas, que sí que supoñen unha sobrecarga, polo menos no noso caso, excesivo. En todo caso, creo que moitas veces este tipo de cousas para nós, e en todo caso creo que para calquera empresa, facilita o coñecemento de se realmente existe alguén que este ofrecendo ese servizo, poñelo en común, pois facilitaría poder recurrir a ela e, polo tanto, tamén apoiar a aquelas que sí que o viron como un espazo a ofrecer ás empresas que sí que queremos poder desenvolver con normalidade a nosa actividade. E outra proposta sobre a que quería deixar así na miña primeira intervención ten que ver con empresa e con turismo. Ainda que eu veño da parte da cultura, a cultura e turismo, dende o noso punto de vista, somos irmáns que debemos camiñar da man se entendemos o turismo, a reflexión sobre que tipo de turismo queremos no noso país, e aí o turismo cultural e o turismo co que vos traballades tamén, pois creo que é un factor fundamental e creo que é un espazo de prestixio. Eu a semana pasada estive en Bilbao e é imposible acceder en Bilbao a ningún tipo de actividade cultural e turística que non teña como lingua prioritaria o vasco. É imposible, non existe, ou eu polo menos non o vin. Despois, se quero escoller outros, teño esa opción. Mais, por defecto, primeiro van ofrecer en vasco, e aquí non sucede. Por tanto, creo que colocar a lingua e a cultura nese espazo de primeira conexión co lugar que visitas, con o noso país, creo que nos sitúa a nós como empresas, pero tamén a nós como persoas que visitamos e que tamén viaxamos e que nos interesan outras culturas, tamén nos sitúa a nosa nese mesmo nivel, que nos reforzaría, entendo, eu así, un tipo de país que ofrece un tipo de turismo no que a nosa cultura é fundamental. E cando falo de cultura, é verdade que moita xente dirá, bueno, pero xa hai moito festival no que hai música en galego. Bueno, creo que non hai tanto como música en galego como en outros idiomas, máis alá da música hai moita outra cultura, e eu sempre poño un exemplo. A mí parece moi chamativo que calquera que entre en Compostela agora a partir do mes de xullo ou na Coruña non vai a poder entrar a visitar
o teatro principal ou o teatro Rosalía, porque están pechados. Nos momentos de maior afluencia de turismo, esas cidades, a Coruña, onde baixa toda esa cantidade de visitantes ao pé do Teatro Rosalía ou do Teatro Colón, non van poder ver, non digo ver unha representación teatral, senón ni siquiera visitalos. Espazos con unha patrimonial desde o punto de vista arquitectónico, do punto de vista de historia de cidade, nos dous casos, tan importantes, pechan as súas portas. Cando alguén que nos visite que ia coñecelos, pois terá que vir en outro momento do ano, pero non en ese verán, que incluso sería uns lugares ben acollidos por cuestións tamén de calor e demais, non? Pois pechar as portas da nosa cultura, creo que en lugar de aportar valor a ese turismo do que falamos e a ese relato de que tipo de turismo queremos nas nosas vilas e cidades, pois quítalle valor, e ese valor vai engadido ao do idioma, porque cando pechamos eses espazos culturais tamén estamos pechando espazos que o seu relato non ten sentido sin o noso idioma. Moitas gracias, Amy. Damos secuencia, entón, para escoitar as achegas de Óscar Senra, coordenador de proxectos e innovación social, unha empresa de economía social especializada na xestión cultural, comunicación e o deseño gráfico. Obrigado. Eu vou ler, porque senón xero caos. Entón, temos 3 propostas desde nós, que pensamos que fosen así bastante prácticas, ainda que tamén un pouco imposibles. O galego na contratación, as licitacións e as subvencións públicas. Propomos que puntúe positivamente o uso do galego nas empresas que queiran postularse a contratacións, licitacións ou subvencións públicas de calquera ámbito. O obxectivo é potenciar o uso do galego desde as administracións públicas en todos os ámbitos. Ao ser unha medida transversal, podería favorecerse, por exemplo, aquí un caso moi concreto, a contratación de empresas que traballan en galego para facer a publicidade da propia Xunta de Galicia, que contrata empresas que non traballan en galego. Tradúcense, non? Como moitas outras cousas. Ou que a empresa que leva ao Teatro Jofre non pertence a Florentino Pérez directamente, entón toda a cartelería de dentro do Teatro Jofre está en castelán. Ou que as obras que pagan as administracións públicas teñan a cartelería en galego, non? Carreteras en Central, non? Que están todas as partes. Como en galego debería ser a comunicación pública destas empresas que teñan licitacións, contratacións ou subvencións públicas. Non sabemos até que punto é posible legalmente, pero bueno, sí que sabemos que hai moitas subvencións que puntúan positivamente o do galego. Pois o mesmo para a contratación tamén de obras, por exemplo. E depois entroncando un pouco co que acaba de dicir Emi e Xosé Lois, o do galego nas notarías, etc., nos ampliámoslo e falamos o galego na informática, que nos parece algo super transversal. Vas a calquera empresa de informática e instalanche Windows, Office, o que queiras, en castelán por defecto e sen preguntar e sen pedir permiso ni nada, ni dando por feito, non? Pero mesmo isto para os ERPs, para todos os programas de xestión de empresas que hai desde a xeración dos tickets no bar ao supermercado ou a calquera outra cousa que nos afecta no día a día e casi todos temos un ticket de vez en cando na man e están todos en castelán. E sí que existe a traducción ao galego da maior parte das cousas, outra cousa que se instale ou non. Estou entroncando co anterior, que era o galego na contratación, as licitacións ou subvencións públicas, iso tamén afectaría a nivel de informática e os propios grupos as propias áreas de informática da administración pública deberían tamén aterse a isto. Deixei de ler, entón xa me perdones. Por iso consideramos prioritario, factible e relevante o impulso da instalación por defecto do galego en todos os medios e soportes digitais que dispoñan desa opción, ofrecendo como segunda opción a lingua portuguesa como alternativa ao castelán cando non exista a opción do galego. Iso pode lograrse a través de campañas específicas e cursos de reciclaxe para o mundo da informática, acompañada de medidas incentivadoras como a proposta anterior. E esta medida compete a administracións, universidades e asociacións do gremio. E a terceira e última, que tronca un pouco o que dixo Mercé antes do portugués e a lusofonía, tirando un pouco por aí, a par do castelán, propomos sumar o portugués como lingua internacional de Galiza, o cal potenciaría as relacións económicas, culturais e sociais coa lusofonía presente en 4 continentes.
Para iso desenvolveríanse cursos de aproximación ao portugués desde o galego, sen perder a especificidade do galego, xa que con unhas poucas chaves e trucos de adaptación a comunicación creemos que podría ser bastante fluida. A medida tamén se podría acompañar co reforzo de pontes comunicativas con Portugal e o Brasil, por exemplo, no noso propio idioma, por medio de viaxes de negocios, que xa existen bastantes misións, que lle chaman misións de negocios, pero que xa idioma ao final de intercambio acaba sendo o castelán. Congresos ou encontros internacionais, o presidente da Xunta hai pouco estaba en Portugal falando en castelán, como moitos representantes da Xunta. Encontros internacionais, onde a lingua de comunicación vehicular sexa o galego e o portugués, evitando a intermediación do castelán. Esta medida compete ás administracións públicas, comunitarias e europeas. Xa dixen que íamos soñar un pouco para antes, mas espero por que irte. E xa está. Pois, moitas gracias, Óscar. Dou secuencia, entón, así para ir por sectores. Vamos ao sector do turismo. Presento a Pepe Formoso, convido a que presente as súas achegas. Fundador e director do Hotel Bela Fisterra e do Bela Hotel de la Muxía, que son proxectos moi singulares na Costa da Morte, inspirados na literatura marítima. Sí. Boa tarde, graciñas por contar connosco. A parte, debería contar un poquinho por contextualizar un pouco todo isto, como se chegou a crear os establecementos, concretamente o Hotel Bela Fisterra, o primer hotel literario de Galicia, onde se reivindica, obviamente, a nosa cultura por enriba de todo, non só ca musealización dos nosos espacios, o igual que en Bela Muxía, sino coa axenda que temos de actividades vencelladas directamente ca nosa lingua, con nosos artistas, tamén coa música e tal. Todo isto ven no seu momento. Eu procedo do mundo da comunicación. Eu son periodista, fui un fundador das emisoras do Grupo Prisa na Costa da Morte e xa no seu momento tivemos que loitar e pelexar por algo que é importante e necesario e que somos moi laxos en todo isto, que é simplemente facer cumplir a lei. O sea, Radio Nordés Cadena Ser foi a primeira emisora con matriz en Madrid que na Costa da Morte facía a súa programación íntegramente en galego. A primeira, obviamente agora xa non estou vinculado aos medios de comunicación, como estaba daquela, obviamente sí que sigo comunicando, pero que sí que foi moi importante no seu momento o seu primeiro paso. Ao mellor non é casualidade, que nos finales dos 90, a Costa da Morte, que foi cando se fundaron esas emisoras, que a Costa da Morte sexa o sitio onde máis galego se fala. Ao mellor non é casualidade, non? Eu quero creer que non. E despois tamén veu outra segunda emisora que foi os 40 principais, e permitideme unha pequena anécdota. No seu momento fun a Madrid a falar co director de contidos de musicais de Madrid a decirlle aquelo de que iban a ter a emisora musical máis noroccidental de Europa e tal e cual, íbamos facer musical, 40 e tal, íbamos facer unha programación e acabei dicíndolle que íbamos a facela en galego, o cal el respirou así un pouco para dentro e dixo, ostras, en galego, pero as radios musicais son continuidade, non pode haber moita diferencia cando se fai a desconexión da programación nacional a programación autonómica, depois a programación local e tal e cual. Creo que en aquel momento teve un momento de lucidez, e porque ele chamaba así Miquel Corral, recórdome perfectamente, dixo, pero mira, e en Cataluña en que se hace? En catalán, por supuesto, pero es que allí es obligado por lei. E claro, eu salín como Simpson dando marcha atrás daquele espacio, dicindo sin argumento, e cheguen a Costa da Morte, mirei a legislación, chamei a Miquel Corral outra vez, mira Miquel, e que aquí tamén é obligatorio por lei. E gracias a eso, despois hubo a 40 principais Nordés, e despois houbo Cadena Dial Nordés cando facían programación local. Eso foi un paso a que eu no seu momento xa a implicación era total co mundo da lingua e co mundo da identidade do noso territorio e demos un paso ao mundo da hostelería, ao mundo da empresa e ao mundo do turismo, e tuvémolo claro sempre, os nosos establecementos sempre estuveron ben sellados directamente co mundo identitario, ca nosa relación co territorio, e iso obviamente innegablemente estaba relacionado con a nosa lingua. Sí que é certo que para nós, nos nosos establecementos, saenos caro facer todo isto en 3 idiomas, cando, como che propoñían os que che diseñaban isto, pero se lo haces en castellano e en inglés, ya te tendría que valer, hombre. Total, el gallego lo entienden todos os castellanos. Digo, sí, pero é unha seña de identidade, vai no noso ADN, e obviamente, ainda a pesar de que é un esforzo
a maiores económico que nos supón facer todo eso, tanto en redes como en web e todo ese traballo, obviamente nos 3 idiomas, sempre quixemos facelo. Despois, sí que é certo de que temos un cuarto que tamén é espectacular, que se chama Marea Viva, que é un espazo que se tematiza con escritor, escritora contemporáneo vivo que ven, se aloxa no noso establecemento, e se inspira, crea unha obra e despois con esa obra tematizamos ese propio espazo. Para que vos fagades unha idea, a día de hoxe xa pasaron por esa habitación Marea Viva Yolanda Castaño, que foi a primeira madriña, despois foi Juan Carlos Mestre, e despois, agora, actualmente, Marilar Alexandre. Por tanto, son persoas que, curiosamente, tanto Marilar Alexandre como Yolanda Castaño foron premios nacionais despois de ser Habitación Marea Viva. A mellor temos un pouco de sorte, o sea, estou difundido por aí, porque a mellor temos lista de espera en breve, non? Pero, bueno, detrás de todo isto hai un equipo de sabios, un comité de sabios que temos que xa saben moi ben quen temos que escoller para todas esas persoas. Ahora mismo estamos precisamente traballando nese cuarto para darlle de contido outra nova personalidade. Bueno, todo isto o conto precisamente para explicar que o primeiro que temos que facer é que moitas veces nos rompemos a cabeza con que se pode facer e que se pode facer, e hai unha que é evidente, que é o recolle, lo dicía Mercé, no artigo, o sea, o idioma de Galicia é o galego, non? E, por tanto, dos medios de comunicación, que obviamente reciben todas as axudas que poden recibir, pois están vinculados directamente con defender a nosa lingua, o noso territorio. Por iso, aí vai a primeira aportación, non? Simplemente exixirlle, non ser laxos, é exixirlle a xente que faga o que firmou. É o que presentou en todos os seus proxectos, que era a defensa de Galicia e do territorio e, por tanto, do galego tamén. Iso por unha banda. E por outra, desde o punto de vista turístico, tamén hai que decirlo, eu creo que non miramos moito a atención que lle damos aos nosos clientes. O sea, eu creo que non hai ningún requisito en recursos humanos de ningún establecemento de Galicia donde se diga que a xente que traballa, polo menos un mínimo importante, ben é certo que veñen inmigrantes, que ven xente de outros lados, e tal, que fale galego. E a vos creedes que eso se pregunta en algún sitio? Eu creo que en ningún. E eu creo que debería formar parte dese recibimento e desa hospitalidade dos riquiños que somos os galegos recibindo nos nosos establecementos, e tamén teríamos facelo en galego, obviamente, cando a persoa que ven identificamos como galego ou como galega, non? E, bueno, en principio, estas son as miñas dúas primeiras aportacións. Depois continuamos falando sobre elas. Pois moitas grazas, Pepe. Entón, presento agora a Rosana Prieto Florines, sócia fundadora de Galcentur, interesada polo turismo sostible, a planificación territorial e desenvolvemento local na Ribeira Sacra. Grazas por vir aí xa a tanta distancia. Tamén o idioma está presente nesta planificación. Por favor, as dúas achegas. Pois si, eu son guía turística de Galicia e de Castela e León, dicir, isto digo tamén para que vexades que falando en galego podemos ir máis alá de Galicia. Eu traio dúas propostas para facer rutas. A lingua para nós é unha oportunidade. Galcentur en sí significa Galicia sensacións turísticas, e para darlle a xente esas sensacións danse moito mellor en galego, porque se tú traballas un espacio de rutas tradicionais, creo que nin os detractores da lingua discuten que esa tradición era en galego. Entón, nós temos a sorte, a mágoa que marchara Manuel, de que eu vivo nunha zona, vivo no lado lucense da Ribeira Sacra, onde temos moita xente de idade, é dicir, a xente moi lonxeva. Entón, desde o turismo podemos favorecer a transmisión xeracional. Na maioría dos casos, esta xente é monolingüe. Entón, para os produtos de enoturismo, vela aquí a primeira proposta, eso non o explica ninguén mellor que as maus que labraron esa terra e conservaron esa viticultura que agora nos postulamos a Patrimonio da Humanidade, en galego, a ese Patrimonio da Humanidade, a pesar de que sexa moi complicado obter a versión do expediente en galego, tan complicado que só a temos en castelán. Eso por unha banda, e despois aí tiramos proveito de unha cuestión. Hai nas rutas medioambientais, incluso
Incluso a xente que falou castelán toda a vida non se chegou a castelanizar o tema das árbores, por exemplo, porque non lle daba a cabeza, porque ao final a nos castelanizou no xente que tiña de base lingüística o galego. Entón, aí, e máis, se nos facemos en castelán unha ruta pola Ribeira Sacra, seguir máis lonxe, casi seguro temos que decir as árbores nas dúas linguas. Porque se esos son castelán falantes galegos, a un carballo van chamar carballo, independentemente que xa a RAE acepta o carballo, non? Pero, entón, isto pasa incluso cos fillos de migrantes, vale? Entón, nestas rutas, e despois aí conservamos moita parte lingüística que se está perdendo, pero estáse perdendo, no castelán xa non se tiña, pois como son os carreiros, os penedos, os tipos de pedra, os tipos de fentos ou fieitos, como queirades chamarlle, etc. Entón, toda esa parte lingüística pérdese. E logo, unha segunda proposta que vos traio son as rutas toponímicas. Galicia é un dos lugares do Estado con máis, bueno, se xuntamos as portelas da Canda do Padornelo e o Bierzo, pasamos do 72% dos nomes de lugar do Estado español, co cual aí tiramos proveito e aí podemos explicar os cultivos. Ahora que está de moda, é un falso movimento de retorno á terra. E digo falso porque eu vivo nunha aldea, non no rural. Quero facer esta distinción, vale? Porque ainda hoxe vía no xornal que había unha empresa madeireira no rural de Ourense, pero que factura non sei canto, e dicen, pero vamos a ver, se eso é rural, nós non somos rural, nós vivimos na aldea. Nesa que é a que busca a xente, vale? Porque unha tendencia en turismo, e isto saben os que me acompañan no sector, é a diferenciación do produto. E a lingua danos a oportunidade de diferenciarnos de noso sin ningún tipo de problema. E xa para acabar, poñovos, por cando di a xente atribuelle aos castelán falantes unha xenreira ao idioma galego que non teñen. E falo dos castelán falantes non galegos. Porque realmente, por exemplo, eu que traballei nos océanos interiores, que como lle chamamos nós os cañóns do Sile do Miño, cando viña alguén establecían que o noso galego, o galego da Televisión de Galicia, que era menos galego que o que les sentiran no bar onde xantaron. Porque o señor que falaba ali non entendían e o da tele entendían, a ese nivel. E falo de xente de orixe Madrid, por decir. Entonces, e nese sentido é un atractivo turístico, non é ningún problema. E o que si fomentaría son rutas dentro das adegas e demais en horarios punto, porque tamén para as que temos empresa valenos para filtrar, non podemos guiar a todo o mundo, porque a xente cando monta unha empresa di, pois tú tens que establecer un público obxectivo e a lingua é un filtro tamén para facelo. Me dices, vou coller a 40. Bueno, pois é moito millor que filtres pola lingua que lle digas que non, porque a xente non xestiona as negativas ás veces. Entonces, é tamén unha outra maneira de poder filtrar ese público. E simplemente, creo que si é posible sollar en galego, é dicir, traballar en galego todo o día. E poñevos o exemplo de etiquetaxe. A nos fíxonos moi famoso hai un tempo o destino Ribeira Sacra, cando éramos menos dos que somos, porque agora ampliaron o que estamos xa preto da Gudiña, estamos todo o macizo central agora en Ribeira Sacra, para que non saiba, pois ali caían ali xornalistas de todos os sitios e tal, porque tiñamos o viño de Obama. Abro aspas, porque o viño de Obama, que é o viño dunha bodega pequeniña que está na Teixeira, no Lau de Ourense, ali na Veleda, no Concello da Teixeira, etiqueta exclusivamente en galego. Non estou falando de ninguén moi nacionalista, nin outra cousa, pero unha persona galega que utilizou toda a vida o galego e utilizo tamén a etiquetaxe, e beben os yanquis que non vos imaginades, porque xa veñen pedindo o viño de Obama. E só está etiquetado en galego, nin doble etiquetación, nin outra cousa. O viño é un dos sectores que mantivo a lingua no traballo, pero tamén a mantén na etiquetaxe e non presenta ningún problema. Estáse castelanizando agora, desde hai 3-4 anos, o sea, hai moi pouco. Aproveito para pedir, enlazando un pouco o que decían os meus compañeiros, claro, cando ti vas a pedir a página web tamén en galego, cobranche como outra lingua, o cual, bueno, é outra lingua, está ben, pero telo que traducir ti. Ti cobranche o de inglés, e fano eles. Cobrancho de francés e fano eles. E o de galego falo ti e paganlle como se fixeran eles. Entón,
Ao mellor aí a administración podía financiar iso, en vez de financiar outros xornais que publican xa nin o Día das Letras Galegas, fan a portada enteira, entón, ao mellor aí os de política lingüística, creo que hai alguén para levar o recao, que yo leve porque estaría ben. E despois cerro con esta última proposta. Nos temos rutas experienciais que vamos a sacar ora a luz, xa o anunciei aquí, que se chaman a memoria dos pendellos, porque a nosa xente xuntábase moito nos pendellos, bueno, traballaban máis, porque a memoria dos palleiros pode dar lugar a outras memorias. Entonces, na memoria dos pendellos, pois facemos ciclos de pan, que na nosa zona facíase pan hasta hai moi pouco, entón todo eso ainda temos as mulleres, maioritariamente, que eran as que facían. Non faremos o ciclo completo, porque non temos pan para ir cortalo, pero sí o que sería o proceso da elaboración do pan, e xa hai, tamén se fan ciclos da malla, pasa que non están enlazados. Moitas grazas, Rosana. Imos entón con a última parte desta mesa, que será a mesa do deporte. De primeiras, pois, pediría as propostas de Adrián Dios, que, bueno, por un lado está como profesor de economía, porque, claro, esta mesa, non? Pero, na verdade, está convidado principalmente porque é presidente da agrupación deportiva de baloncesto Fontiñas. Vale, moitas grazas polo convite, eso para comezar. E ainda que eu son profesor na Universidade, na Facultade de Económicas, hoxe veño a falar de deporte, porque na miña outra vida son presidente dun club de baloncesto e ademais son adestrador. E aquí, cortiña e ao pé, pedironme 3 propostas con unha serie de preguntas e aí van, así tal cual, para evitar dispersións. A primeira proposta é o fomento de que adestradoras e adestradores adestren en galego. Cal é a motivación que hai detrás? E é certo que levantaches unha intervención, porque con as cousas que comentou Mercé antes, a metade das cousas que tiña pensado decir xa podo marchar e listo. O IGE dinos que temos algo máis de 300.000 licencias federativas en Galiza, de todos os deportes que hai. Eso quere decir que como un 15% da poboación, un 12% da poboación galega está federada a algo, que é moitísimo, moitísimo. Pero que ademais, se miramos o programa Xogade, que é o programa que regula a actividade deportiva de entre 6 e 16 anos, hai 150.000 persoas no programa Xogade, o que é máis ou menos a metade da poboación galega de entre 6 e 16 anos. É dicir, que un de cada dous, cativos ou cativas, pasa polo Xogade. Entón, claro, se aí somos capaces de crear referencias que falen en galego, pois sería positivo. Porque, na infancia particularmente, pero tamén na mocidade, despois dos seus pais e posiblemente os avós e as avoas, a mestra e o adestrador de baloncesto, ou do deporte que sexa, é a persoa máis importante que ten na vida ese cativo ou esa cativa. Se esa persoa fala en galego, descubre que hai un espacio de socialización e de divertimento que se fai en galego. E no contexto do que eu veño, periferia da cidade de Compostela, con unha enorme cantidade de español falantes, con familias diglóxicas, non de español falantes en abstracto, sino fundamentalmente nenos e nenas diglóxicas, con familias diglóxicas, que haxa un espazo de socialización en positivo en galego, marca a diferencia da utilización do galego. E a experiencia, eu levo adestrando nos 16 anos, 19 anos levo como adestrador, e sempre adestrei en galego, e chegas o primeiro día, nese contexto de barrio periférico de ámbito urbano, e o 0% dos rapaces e de rapazas fala en galego. O 0%, Sin embargo, cando remata a temporada, agora chega xuño, e pois este ano hai 3 que falan en galego. E aquelas que acompañas durante 2 ou 3 anos, igual o 50% falan en galego. E despois na festa do club, con 19 anos, cando se adestraches con 12, pois resulta que agora falan en galego. E porque precisamente ese contexto diglóxico levas a que, se hai determinados espazos que facilitan o uso do galego, pois permitan que en determinado momento madurativo pois fagan ese tránsito, non? Entón penso que a figura dos adestradores e das adestradoras é fundamental. Quen debería facer isto? O problema é cando isto se deixa a iniciativa individual das persoas concienciadas ca lingua e que pois adestran en galego por iniciativa individual, porque entón non sistematizamos esa práctica e de feito eso xera que nunca saíamos da tribu, só o adestrador ou adestradora concienciada ca lingua o fai. E por eso teñen que existir liñas específicas de xeración de incentivos, dende política lingüística, Secretaría Xeral para o Deporte, federacións deportivas, para que os clubs poidamos dar o paso para que os nosos adestradores, de forma normal, utilicen o galego. Porque, novamente, os adestradores son produto desas xeracións castelán-falantes, diglóxicas e demais, e non todos, nin todas, teñen a iniciativa de falar en galego, pero que existan recursos públicos que
faciliten ese paso, pensamos que é positivo. Co objetivo último de normalizar o galego e ampliar a base de falantes. E de feito hai un exemplo. Os clubs deportivos cataláns son un exemplo. E se vas a un campeonato de España de baloncesto, se ves ao Barça ou a Juventud, que están en todos os campeonatos de España, de todas as categorías, en todas as semifinales e finales, porque son buenísimos e barren aos galegos, por certo, pero nunca, sinceramente, na miña experiencia persoal, nunca vi un adestrador do Barça adestrar en castelán. Nunca o vi. Porque é unha seña de identidade que marca, efectivamente, unha posición. E é unha posición moi de identidade, que desde o punto de vista do marketing, que tamén saiu aquí, tamén é positivo. E quen adestramos en galego temos un valor positivo. Sin embargo, quen adestra en castelán non, súmome moito a esta última intervención que decía que os castelanfalantes non teñen unha visión negativa do galego. Nós temos moitas familias que nos din en perfecto español, me encanta que entrenes a mi hija en gallego. Non o entendo, pero acontece. Entón, como esa é a realidade lingüística que temos no país, o que temos é que traballar sobre esa realidade e non pensar que o mundo é diferente. A segunda proposta vai moi unida a esta. E esta é simplemente de normalización. As arbitraxes tamén deberían fomentarse en galego. E isto, novamente, administracións públicas e federacións deportivas. Eu nunha época tamén fun árbitro, 4 ou 5 temporadas, e nun partido entre un equipo da cidade de moito renombre e Allariz, un partido de Liga Galega, acabou o partido e un xogador, o mellor xogador de Allariz, que fixeran un partidazo e perderan de moi pouquiño contra ese equipo de Santiago de moito renome, veu a darme a man, porque no baloncesto somos un deporte que nos gusta eses valores de respeto e educación, veu a darme a man e díxome, e gracias por arbitrar en galego. E eu, claro, quedeime así medio tal, moitas grazas, e empecé a pensar como, que guai. E cheguei a casa e dixen, no, que terrible. Porque eso quere decir que probablemente esa persoa, que debe ter 16, 17 anos, era a primeira vez que lle pitaban pasos e a frase iba en galego. Nunca tivera un contexto onde un árbitro lle falara en galego, cal quere decir todo que aínda se pode camiñar, non? Entón, como elemento de normalización, que as arbitraxes ou que os xuíces e xuízas o fagan en galego, creo que tamén sería un elemento positivo. E a última, que isto ven un pouco a conta de cuestións demográficas que tamén se comentaron, e non teño moi claro como efectivizar, pero creo que é importante, que sería a xeración dun banco de exercicios para a aprendizaxe de galego. E isto ven fiado a dúas realidades, unha moi lingüística e outra demográfica. Nas áreas metropolitanas e nos barrios urbanos das cidades galegas xa temos nenos e nenas galegas para os cales o galego é unha lingua estranxeira, porque non teñen contextos de utilización do galego. Os seus pais falan en castelán, as súas aboas e avós xa falan en castelán, e se a profe fala en castelán, literalmente, non hai espazos para o uso do galego porque xa non ven o xabarín. Entón, realmente, o galego é moi alleo, igual escoitan máis inglés que galego na súa vida. Eso leva a que teñan déficits da aprendizaxe do galego, pero sobre todo a que perdan moitísimo vocabulario. Entón, digamos que pola realidade lingüística, o fomento do galego e o fomento da aprendizaxe do galego a través do deporte sería positivo, pero realidade demográfica. A inmigración está medrando moito en Galicia nos últimos 5 anos, e iso é moi positivo. Eu veño de Fontiñas, barrio da Acollida, e encántanos ter un barrio diverso. Un barrio diverso tamén lingüístico, aos cales tamén queremos aproximar a nosa lingua. E, evidentemente, se adestras a unha nena que chegou de Venezuela con 6 anos, pois tamén os seus recursos lingüísticos en galego son máis limitados. E queremos que aprenda galego. Sería ideal que incluso o fale, pero polo menos que teña un coñecemento da lingua do país no que vive, non? Entón, que haxa determinados recursos que se poden aplicar como adestradores e adestradoras para eso, creo que sería moi positivo. E, sinceramente, e honestamente, eu non os teño. Pero un exemplo, fago adestro nenas de 10-11 anos e para rematar é bastante habitual que faga un xogo onde, teñen que son 2 equipos con nomes de animais e unhas pillan as outras en función do animal que diga, non? Pero para complicalo un pouco máis e que teñen que estar concentradas, digo partes do corpo que teñen que tocar, entón digo cabeza, xeonllo e de repente digo elefante, e quen é o elefante escapa, non? E é moi interesante porque deixei de utilizar este xogo como xogo, que ao principio esa era a idea porque é moi divertido, e comecei a utilizar como vehículo de aprendizaxe do galego, porque cando digo xeonllo e nocello temos un problemón. Casos extraños de esa rapaza venezolana que fai así, non? E agarra a orella cando di xeonllo. E digamos que crear instrumentos xa non só de normalización, sino mesmo de aprendizaxe, sobre todo orientadas ao vocabulario, na nova realidade demográfica da Galiza que ven, penso que tamén sería moi útil. Como vehiculizar? Federacións deportivas que teñan un espazo a través do cal se podan difundir estas ideas e, sobre todo, técnicos, técnicas, adestradores, adestradoras e demais que poidan proporcionar eses recursos.
E esas serían as tres propostas que traía e agardo que sexan de utilidade para algo. Moitas grazas, Adrián. Presentamos entón a Silvia Carregal, que é directora das Nosas, un xornal deportivo pensado para darlles o protagonismo que reclaman e merecen as mulleres no deporte en Galicia. Pois creo que tanto Mercé como Adrián como a servidora coincidimos nunha cousa que eu traía tamén aquí, que desenvolvimos cada un dunha maneira, pero que temos claro que unha das ideas que traemos todos é que eses adestramentos da base señan en galego. Para min é fundamental. Eu, buscando iniciativas que había por aí adiante, logo vos pasar, non vou a ler as 7 páxinas, pero vos lo paso, porque chamei, entereme dunha iniciativa que fixeron en Barcelona, que xa hai un sistema, Barcelona, en Cataluña, teñen un sistema, teñen feito isto dende o ano 2023, teñen anos xa de práctica no sistema, e pregunteilles como fora, como fixeran, que tipo de cousas fixeran. Vale. Esa iniciativa chamase, vou mirar a chuleta, o deporte saca a lingua. Vale. Do que se trata de fornecer os equipos de técnicos de base para que señan de ferramentas para que señan capaces de adestrar en galego. Primeiro fixeron unha campaña de visibilización para captar a xente que estivera interesada en formar parte desta iniciativa. Na primeira fase creouse unha rede de 56 federacións, 600 clubes e 10.000 persoas vencelladas ao deporte, que podían ser adestradores e adestradoras, xuíces, persoas deportistas, etc. Vale. O que fixeron, bueno, isto parte dunha iniciativa que sale de Unión Cultural, da Unión de Federacións Deportivas de Cataluña, que agrupa todo o deporte federado, da Unión de Consellos Deportivos de Cataluña, que coordina un pouco o deporte, e segundo me explicaron dende a Unión Cultural, ten o apoio dos principais clubes de Cataluña, ese compromiso do que falaba, por exemplo, con xente como Barça, ademais, que tal. Pero tamén hai deportistas como Alexa Cutellas, Fede Laura Heredia, de diversas disciplinas deportivas que se presentan como referentes a hora de apoiar esta iniciativa. Esta iniciativa ofrece formación práctica e presencial dirixida a adestradores dos clubes adheridos centradas en reforzar o uso do catalán nos adestramentos. É dicir, tamén o decía Adrián, creo que calquera dos que queremos, seguramente hai xente que non, pero eu fago autocrítica e como xornalista, falábamos en un momento, non teño o nivel de galego que me gustaría ter con respecto a determinadas disciplinas deportivas. E estou segura que moitos adestradores e adestradoras deste país tampouco teñen esos recursos e a capacidade e as ferramentas lingüísticas para poder poñer en práctica ese traballo coa base que, como decía Adrián, fai que señan referentes deses nenos e desas nenas, fan que liguen a lingua a algo divertido, no que estou cos meus amigos e cas miñas amigas, que fago algo que me gusta, que o saco da escola e do obligatorio, que fai que metamos a nosa lingua nun espacio social fundamental como é o deporte, que é referente para moitas cousas. Se lle dá esa formación no caso desta iniciativa en Cataluña eran de 1 hora e media, con grupos reducidos. Eu propoño que tamén se podría facer de xeito telemático, porque non, ofrecendo unidades didácticas ligadas a determinadas prácticas deportivas. Haberá cousas que señan comuns, pero como lle chamo stick, como lle chamo, sabes? O sea, haberá cousas concretas en cada un dos deportes que teñan unhas terminoloxías moi específicas, non? Haberá unha gramática común, pero logo haberá outra que non. Abogo porque, ademais, traballemos con linguaxe inclusiva, fomentando valores de respeto e de educación máis aló de solo a práctica deportiva, sino de educación en valores. E logo esas unidades didácticas, se as colocas na rede, servidora que é xornalista deportiva, agradecería enormemente poder ter acceso a ese tipo de recursos que me farían poder empregar a lingua dunha maneira millor, traballar coa miña ferramenta de traballo, que é a lingua dun xeito moito máis correcto. O normal é que se faga a inicio de tempada para que o equipo técnico poda poñer en práctica. Poño aquí xeitos de levar a cabo, o que decía Adrián, Secretaría Xeral para o Deporte e Política Lingüística, podería mellor traballar cas federacións e artellar esas unidades didácticas, esas formacións, e que se puxeran en práctica dunha maneira máis organizada, non?
con adición de federacións, elaboración de grupos de traballo para esas unidades didácticas, planificación desas formacións ao principio de tempada, incluso crear grupos de apoio entre corpos técnicos para poder axudarse no día a día. E logo, o fío que decía desde Xogade, que tamén é unha ferramenta que temos aí, xuntanzas anuais nas que se realicen esos adestramentos. Cada vez que facemos unha xuntanza do Xogade, podría ser perfectamente unha ferramenta para poder empregar o galego. Me vou a outro bloque de iniciativas que traía, que están ligadas, son tres concretamente, vos me cortines un poquinho máis tal, pero vou o máis rápido que poida, que están ligadas ao uso da música en galego na práctica deportiva. Explico. Isto é unha chega, por certo, que non me quero atribuir, é unha chega que falando con xente que lle preocupa a lingua e que tal, falei cunha compañeira da Asociación Xuvenil Siradela, na que estou, que é unha asociación cultural ligada ao folclore, que é unha traballadora da lingua, que é Carmen Pereiro, e me comentou esta iniciativa que tiñan falado en algún momento xente que traballaba como lingüistas como ela, non? Artellei un pouco, e a idea é incorporar temas en galego á práctica deportiva a través da creación de algo tan sinxelo como listas de reproducción en plataformas como Spotify, que está ao acceso de casi calquera. Podemos falar de gimnasia rítmica, natación sincronizada, patinaxe artística, pero tamén, e por que non, e aquí habría que lexir moi ben as músicas porque teñen necesidades de ritmos concretos, zumba, spinning, aeróbic, step, running, é dicir, cando te vas a correr podes ter unha lista de reproducción de música en galego, cando ti fas step, por que non podes ter esa clase con música en galego, por que figa, terra, midas, aire, papá e mamá de Ortiga, esas anteriores sabes que son tan subeiras, pois son máis conocidas, non? Puñeta de Mondra, Morena de Ningures, hai un montón de cancións que podemos incluir nesas listas de reproducción que xa están en Spotify, e digo esta por citar unha, que a mellor hai outras, non? Pero que se trata que alguén que entenda o tipo de ritmos de base, sobre todo de percusión, que necesitan ese tipo de actividades físicas, cumplen os requisitos esas cancións en galego, e que os poña a disposición dos centros de gimnasios e de persoas que fan deporte tamén na súa casa, e que se poñen música e que fan ese tipo de actividades. E desa maneira teríamos a lingua presente nunha actividade diaria que ten que ver tamén co deporte. A outra ligada ao deporte sería promover incluso máis, ainda que se fai en algunhas bancadas, o uso de letras dos cánticos nos recintos deportivos en galego. A mira, parte dos cánticos veñen de Argentina e de Italia, traducímolo ao castelán. Porque non o traducimos ao galego, ou porque non creamos propios. Xa non falo cando conseguimos incorporar os cánticos no estadio, cancións da nosa cultura popular, é dicir, cando eu estou en Riazor cos meus pais non sempre cantan determinadas cancións, pero cando sona Vivir na Coruña, que bonito é, cantámoslo todo o estadio, é unha xuntanza interxeracional que fala da nosa cultura. Outra cuestión máis, e xa remato, é usar no son de ambiente, nos recintos deportivos, máis cancións en galego nos altofalantes, máis speakers, faladores en galego, e non creo que descubra nada, só tedes que mirar esta tempada que fixo o Real Club Celta de Vigo, e o que traballou por poñer en valor a cultura e artistas que cantan e que se expresan en galego no estadio de Balaídos. Creo que foi todo un éxito, que tivo sempre cousas a favor, nunca escoitei, pelo menos non escoitei unha crítica. A Branco Peiro, fillas de Casande, que a Branco Peiro non teña a lingua incorporada, cando el fala en galego, é dicir, ese tipo de cuestións nos ligan a nosa cultura, nos ligan ao noso territorio e fan que o deporte forme parte tamén desa identidade cultural e de lugar que temos que traballar máis, porque creo que forma parte do noso ADN. E non dou máis a lata, pero creo que o tema dos adestradores estamos todos de acordo que sería importante traballar ca base e ir avanzando xeración tras xeración para tal. Logo vos paso o que me deron todos esos datos do que xa fixeron, Macron Quizás, como leva avanzado en Cataluña con esta iniciativa, por ver se fora
ha caído traela para aquí. Moitísimas gracias, Silvia. Que tal o tempo? Como estamos? Pois estamos a 25 minutos do remate. Moi ben, pois estamos... Nada, pois se vos parece, antes de pasar incluso para preguntas e para que podamos debatir un pouco máis sobre eso, temos aquí Berto, que é xusto do Celta, que xa participou en outras mesas, o Celta estivo presente, pero como aquí do deporte, enviou-nos tamén con algunhas propostas. Entón, se te parece, pasamos... Non sei se me escoita. Igual vira o micro para aquí. Vale, pois, como digo, bueno, moitas gracias, un placer polas achegas, a verdade que unha xornada moi útil para concienciar e para buscar esas propostas que nos acheguen a normalización do galego. E, bueno, non quero enrollarme moito na introducción, coincide xa asistiu o meu compañero André Taboada hace moi pouco, non quero que pensedes que pesados estos do Celta que están a dar a tabarra do galego, pero a verdade que para nós é moi importante non só na actualidade, o galego para o Celta, para os nosos fundadores, foi tan importante que o remarcaron como que o Celta nacía para representar os galegos e a identidade galega. Entón, o que se está por en valor estes últimos anos non é algo que nace de súpeto, é algo que parte da nosa historia, parte de nós, é parte das nosas raíces. Estas raíces, dende fai 2 anos, son o comezo do noso proxecto, as raíces, que leva ata un universo das 3 Cs, consistencia económica, competitividade deportiva e cohesión coa comunidade. Entón, para nós, neste departamento de comunicación do que formo parte, pois é algo fundamental do que nos sentimos moi orgullosos de poder pôr en valor o galego, a Galicia, os galegos, a nosa identidade, a nosa cultura, porque para nós non só o deporte é parte de nós, senón tamén a cultura, a nosa xente, as nosas costumes. Eso, como dicía Silvia, é algo que intentamos facer estas 2 temporadas. Ademais do que dicía Silvia, pois un documental sobre o entroido galego, que se non o viche despois, a verdade que é moi bonito para coñecer un pouco máis esa tradición nosa. Vai dende a firma dos contratos dos nosos xogadores en galego, as sesións de fotos e de vídeo que facemos con os nosos xogadores, pois intentamos que eles teñan esa mensaxe ou ese xesto na nosa lingua. Bueno, hai un montón de xestos que xa vos digo, o meu compañero André exemplificou moi ben na última sesión, así que vou directo ás 2 propostas que traio. A primeira sería un plan de legalización real das comunicacións nos clubs deportivos profesionais. Penso que actualmente hai unha carencia grande do galego nos contidos digitais, nas redes sociales, onde se prioriza o castelán por alcance, polo propio algoritmo das redes, e isto resta visibilidade a lingua galega nun entorno tan versátil e de tanto impacto emocional como é o deporte. Entón, a nosa proposta sería crear un programa de incentivos e acompañamento formativo e económico para que os clubs de Galicia desenvolvan estrategias reais de uso do galego nas súas canles oficiais. Isto incluiría a incorporación do galego en redes sociales e contido audiovisual, comunicación interna e institucional, marcadores, megafonía e merchandising, como dicía Silvia, formación do persoal en uso do galego, porque é algo que nos pasa que nos, cando comezamos, non somos hipócritas, o galego
somos conscientes de eso e nos queremos que sexa un exemplo para os demais. Entón, pois, esa formación creo que é moi importante, é unha pata moi básica nesta chega. Este programa podería incluir asesoramento lingüístico, materiais de estilos, incluso recoñecementos públicos anuais aos clubes que máis impulsen a nosa lingua. Que beneficios pode ter esta chega? Pois visibilización do galego ante centos de miles de seguidores nas redes sociales, normalización do seu uso como lingua útil, moderna e emocional, e o máis importante, a implicación real destas entidades, un gran impacto social. Na segunda chega, Influencers en Galego, programa de impulso á creación de contido en galego, pois moi similar ao anterior, o galego está prácticamente ausente de contidos digital xerado por influencers creadores de contido en Galicia. Moitos, a verdade, evítano para non perder visibilidade, por falta de referencias, por incluso vergoña. Entón, isto crea unha burbulla onde a lingua se percibe como pouco útil, que non premia, na que as redes sociais non premian ou incluso invisibilizan. E creo que non é así, precisamente é un espazo moi básico e principal de consumo cultural da mocidade. Antes falaba Adrián, do Xabarín Club como o noso espazo da xuventude. Hoxe creo que o Xabarín Club é o TikTok, prácticamente. Entón, iría por aquí esta chega que poñería en marcha un programa anual de impulso á creación de contido en galego con 3 patas principais. Unha bolsa económica para creadores novos, tamén incluso clubes ou entidades que queiran lanzar ou reforzar o contido en galego. Mentoría con profesionais do mundo audiovisual, marketing e lingüístico para guiar e mellorar o impacto dos contidos. E, por último, campaña pública de visibilidade e promoción destes proxectos, con recompilación en webs oficiais e difusións nas canles das marcas e das institucións participantes. Que beneficios pode ter? Pois xeración de referentes reais de galego en redes sociales. Creo que contábamos cos dedos das mans estes referentes a día de hoxe. Visibilización da lingua como ferramenta creativa e actual, formación e profesionalización dos novos talentos galego-falantes, e o que dicía ao principio desta chega, pois que as novas xeracións podan empaparse do galego e que podan consumir contido en galego, que vexan no seu algoritmo, no seu para ti, que o galego é algo normal no seu día a día e que podan artellar pois a súa comunicación pouco a pouco, que podan asimilarla no seu día a día. Moitas grazas. Non sei se queres pechar isto de algún xeito. Solo un matiz. O algoritmo, que é tan denostado, é máis listo do que pensamos. A min ofréceme continuamente cousas en galego. Porque se ti elises cousas en galego, ofréceme deporte feminino, cousas de xénero e contidos en galego a mollón. E descubro que efectivamente non son moitísimos, porque tampouco somos millóns de persoas, non? Pero sí que hai moita xente nova que está facendo cousas moi interesantes en galego, Eso, se nós lles damos retorno, o algoritmo vai nos a irnos a presentar máis contidos en esa línea, porque é tan listo que sabe que nos gusta e nos lo ofrece. Sí, parece que hai algunhas voces que se queren complementar ou engadir algo, pero antes de facelo por aquí, normalmente miramos a esta outra parte das participantes, que levades aquí xa un bo anaco escoitando o que se dinden de aquí, e sempre abrimos con esta pregunta: hai algo que vos faltou no ámbito da economía, do deporte, do turismo, algunha proposta que non escoitastes e que pensades que é relevante a
a chegar aquí agora? Unha pregunta difícil, que todo o foco para aí. Sí? Teño que pasar o micro. E agora convirtome en pasadora de micro, por un momento. No, sí, comentábamos antes, porque vímoslo un pouco por separado, non? O deporte por separado, a economía e o mundo do turismo. E quizás a visión das tres patas, non? Porque está moi de moda o turismo deportivo, tamén un pouco o valor que ten económicamente o turismo o deporte e as tres patas, non? Economía, turismo e deporte. Digamos, ese enfoque si tamén pode ser unha forma de vincular a lingua, non? Dentro desa conexión das tres patas, non? Entón, non sei se valora ou se percibe ou se pode plantear algunha chega desa nova vía de poder traballar o desenvolvemento e, sobre todo, vinculado a, como decíades, ao territorio, á identidade e ás formas de conseguir que nesas tres patas, sobre todo, bueno, falamos do turismo ao deporte, por suposto, a lingua, que é unha forma de chegar, sobre todo, a interxeracións, non? Tamén había iniciativas que se comentaban, antes Merceo decía, o tema dos xogos aos deportes tradicionais, é dicir, que a veces separamos as cousas e, sin embargo, a veces é importante tamén contar coa vinculación das tres patas, que neste caso sí que está ben enfocada a mesa e existen experiencias desas tres patas, non? Ti imaginas algo como proposta? Como proposta, a ver, de forma continuada, a veces, bueno, falamos antes tamén con Adrián, temos comentado o tema dos eventos deportivos, non? Que agora está moi de moda, non? Se fan moitas cousas, ademais, no medio rural, no entorno rural, e están xurdindo tamén iniciativas de empresas e de economía social tamén vinculadas ao turismo e ao deporte, non? Porque o turismo, o deporte antes se concibíase como algo local, non? E agora sí que se está vendo que a través de iniciativas que xurden do local estás conseguindo atraer xente de fora, non? E Galicia é un referente nese sentido, non? A través dos eventos deportivos. Pensas así en algún exemplo? Hai algún exemplo concreto? Hai xa empresas que se dedican a eso, sobre todo hai iniciativas do terceiro sector, non? Que, por desgracia, o ámbito do deporte ainda sigue sendo, falo polo ámbito que máis ou menos coñece vivo, sigue sendo demasiado altruista, non? Pero quizás con esa visión sí que pode ser unha forma de xerar iniciativas empresariais para promover, pois eso, a nivel de talleres, a nivel da vinculación cos centros de ensino, a nivel de FP tamén, de formación profesional, que isto pode ser unha vía tamén que pode xerar novas vías de profesionais, non? Non sei se hai este enfoque desde o punto de vista do territorio, do turismo, do deporte e como eixe transversal o tema da lingua, non? Entón, quizás habría que facer unha primeira vía exploratoria de ver, de diagnosticar que potencial pode ter esta visión das catro patas, non? Neste caso, economía, deporte e turismo e, por suposto, a lingua como fío conductor. Propostas concretas... Bueno, igual esa é a proposta, como seguir explorando o cruce destes tres eixos, non? Parece que hai aí potencia. Os grandes clubes deportivos son grandes empresas, e son polos de atracción turística para moitos casos, vale? O sea, tanto os desplazamentos de outros aficións como que vai a ver o museo de tal clube, etc. Non? E os grandes clubes tamén de moitos deportes teñen campus nos que tamén poden traer a rapazada e atraela tamén a lingua. O sea que os grandes clubes son empresas e ao mesmo tempo son polos, eu creo, de atracción. Como decías, cando ibas a Turquía, eu fun a Marruecos e claro, era Depor, o sea, entenderon cando dixen Depor. Seguro que digo Celta e tamén, quero dicir, a xente de Burela coñeceuse por moitos sitios polo clube de fútbol sala que tantos éxitos nos deu, é dicir, son tamén polos de atracción cara a nosos territorios, os clubes de máis zona, digamos, non? Volvo a poñer o fogo aquí, porque vexo por aquí que hai ganas de algunha intervención, pero sí, e miro así como caras moi concretas, que vos vexo sorrintes. Sí, non sei se hai algo que traer aí, ou fixámonos aquí nesta parte. Creo que nos vamos fixar nesta parte. Nestes 10 minutiños que quedan, non sei cantas persoas queredes intervir. Unha, dúas... 3. Vale, pois... 4.
Pois a ver como pechades estas 4 voces en 10 minutiños. Creo que nos pode valer tamén como a modo conclusivo, ¿no? Seguir achegando propostas, pero tamén que nos sirva para completar esta mesa. É que eu creo que deixei mal, eu creo a lingua é incluso un recurso turístico en si mesmo, refírome. Por exemplo, cando fago as guías en castelán, eu explico, isto é máis dos destinos menos urbanos, pero eu explico como falamos nós. Quero dicir, por exemplo, na Ribeira Sacra pechamos un grao sobre a norma, entón os nosos sonan a is, eu eso explícollelo. É dicir, os nosos bancais, que casi todos conocedos como socalcos, teñen moitos nomes e eu recítollos e explícolle que teñen diferentes de anchura, de fondura e de altura. É dicir, cando está falando unha persoa de 80 anos, eu sei de que zona da Ribeira, eu e os demais, de que zona da Ribeira Sacra é e como é a viña, non é mesmo un patao cunha calexa que un socalco. É dicir, é todo o cultivo en escaleira. Pero claro, como guía turística dese territorio teño que saber que é diferente un patao dunha calexa ou dun socalco. Entonces, eso está na lingua. É dicir, evidentemente, se digo cultivo en escaleira, quedou falado, pero realmente hai partes que non, e eso explícase tamén cando a ruta se fai noutra lingua diferente ao galego, quer dizer, eu en castelán que teño feito moitísimas, pois explícolle eso e interésalle eso como para saber como somos nós, non? É como cando dices era boa e querer dicir que era mala. E despois, e con isto acabo, o turismo basease moito, os produtos turísticos actuais e as tendencias que non vai o turismo, e isto coinciden os expertos de outros lugares, é unha vocación do pasado. É imposible evocar o pasado galego sin a lingua. É dicir, cando nos vendemos un produto, independentemente de que isto signifique, desde o punto de vista actual, recoñecer certa necroxe na lingua, non? Porque, claro, iso significa ter que explicar cousas que a miña mãe non había que explicarllas, non? Pero realmente vale para crear a dignidade dos falantes e iso, é dicir, se ti te sintes... Por que se deixou de falar o galego? Pois porque había unha falta de dosis de dignidade. Entón, nese sentido, desde o turismo podemos facer iso e acabo cunha autocrítica á miña profesión e ás miñas compañeiras, é dicir, somos 4 en toda Galicia os que guiamos en galego pa dentro e pa fora, pero despois, curiosamente, cando hai público portugués, eu que estou habilitada en lingua portuguesa, que somos tamén moi poucas as habilitadas en lingua portuguesa en Galiza, resulta que todo o mundo guía en galego. Entón, aí sí que se fala o galego. Entón, é un tema moi curioso tamén desde o punto de vista da lingua e da cultura. A lingua é as guías atraemos a xente ao noso patrimonio material e inmaterial. E a lingua é un patrimonio pobo galego indiscutible. Isto non o discute nin outro extremo. Vamos deixar aí. E con iso acabo. E despois traballar, por suposto, o turismo de congresos, porque non imos facer nos turismos literarios da lusofonía ou de eso, do galaico portugués, para dicilo con exactitude. Pois é outra, aí temos moito nicho de mercado, que non se pode traballar todo, nun guión alemán e sobrevivo. Non vasas? Sí, por aquí. Bueno, eu, como dixen antes, son dispersa e encantoume a intervención do meu compañeiro porque estaba moito mellor estruturada. Dicía moitas cousas que dixen eu, pero dunha forma bastante mellor, non? E son dispersa, e son tan dispersa que son da Costa da Morte, e non falei dun ámbito que enlaza o turismo coa economía, ca toponimia e co deporte, que son as rutas da Costa da Morte, que temos moitas, porque temos o camiño de Fisterra en Muxía, temos o camiño dos Faros, temos agora unha ruta mariana, temos a ruta céltica e temos moitas potencialidades esquecidas en relación coa toponimia e coa promoción das aldeas e os lugares e as fontes e os lavadoiros. Eu fixen un libro en moito tempo nesta dispersión que teño sobre fontes e lavadoiros para regalarle ao meu pai. Fixémolo a dúo. E eu non daba crédito á cantidade de rutas, camiños raposeiros, corredoiras, camiños da pé, entre o monte que enlazaban todas aquelas fontes e todos aqueles lavadoiros e todos os lugares que había. Baixei outro día polo río Castro e estou, non sei como dicir, abraiada de que o río Castro, que a potencialidade que ten, cos poxados ou pasaduiros do río que enlazan uns lugares con outros, non estea todavía, aí cho lanzo, Pepe, explotado como recurso turístico,
como recurso turístico que é unha viaxe ao interior de nós mesmos como comarca. Non só a gastronomía, ou, por exemplo, isto de la lubina salvaje, que me chama moito a atención. Lubina salvaje, poñen no meu pobo nos restaurantes ali fora para anunciar, e digo, que é unha lubina salvaje, unha que te ataca ou que? Pois será unha robaliza, porque a lubina agora xa fan nas piscifactorías, pero a robaliza non, ou a rabaliza non. Entón, temos moitos recursos para enlazar ese deporte para todos que supón o camiño ou as rutas, a economía, a toponimia, a nosa cultura, vender o noso peixe e o noso marisco cos nosos nomes, todo iso, claro que está integrado e era algo que faltaba, Xavi, claro, gracias. Por alusións, o que non dixen foi que, fixe alusións Merce, non? Que eu son o presidente dos empresarios de turismo da Costa da Morte, aparte de representar os establecementos polos que estou eu aquí falando agora mesmo, non? E sí que é verdade, e un pouco por ratificar o que diguela, eu tuve en grandes discusións co restaurante por antonomasia da Costa da Morte que puxo en valor a lubina, que é o restaurante Tira do Cordero, que puxo en valor a lubina, e eu con Pepe sempre lle discutía e digo, pero joder, si se di robaliza, pero si poño robaliza, a xente non entende o que digo, pois ponlle abaixo, entre paréntesis, lubina, pero que a xente sai, que se chama robaliza. E iso pasa igual co Longueirón, que tamén temos especies autóctonas ali, que en Fisterra dís a Linqueirón, que é maravilloso, que o venden como navallas. E digo, pero tedes un produto autóctono, único, exclusivo, desta ría, dos arredores, que se chama Linqueirón, e vos poñedes navalla. Longueirón non o entende ninguén. Dijo, pero non vos dades conta de que esa falta de autoestima que temos nós, cara a nosa lingua, ao final o que estamos facendo é deixando de ilustrar a unha xente que ven ao noso territorio a coñecernos como somos. E un dos nosos produtos estrela é o noso idioma, e a xente lle encanta escutar como falamos. E, obviamente, nos diriximos eles en castelán, en inglés, porque non queda outra, porque non nos entenderían. Pero sempre nos din aquilo de, ai, que ben só o galego. O problema temos os nosos. Somos nós os de que temos falta de autoestima. Os da fora vennos perfectamente. Perdón. Nada, Fátima, Adrián, por completar. Simplemente, e ademais vou enlazar xa o que estabas dicindo, porque creo que a autoestima, eu creo que aí coincidimos todas e todos. Se non temos autoestima, eu poño sempre de exemplo, en Muros entras e o primeiro hotel que ves é Hotel Marbella. Entón, claro, entrar en Muros e ver Hotel Marbella, porque sempre miramos para fora e nunca estamos orgullosos do noso e pensamos que Marbella, pois o mesmo que nos pasa... California. Sí, California, que complexo de inferioridade, non? Quen lle dera a California ser como Galicia? Entón, detrás, por un lado, falar dese complexo de inferioridade, que creo que está ben traído, porque coincidimos todos en que hai un complexo de inferioridade, e mentras non nos estamos orgullosas do noso, difícilmente imos poder proxectar nada. E despois tamén hai unha cuestión na que non me vou extender, pero que, por suposto, creo que tamén estamos de acordo. Falando de idioma, temos que falar tamén de política, non podemos obviarlo, non? Quero dicir, isto de a xente valora o galego e non sei que e tal, digo, bueno, depende. Perdón, pero depende. Porque eu no meu pueblo, e cando vou a Esteiro, pois hai xente a que lle molesta falar en galego, e entón a miña nai e as súas veciñas decían que hai ali unhas cuantas que veñen de onde veñen e que lles pediron que si por favor podían falar castelán porque a elas lles molestaba. Por non falar de todos os comentarios que vemos en redes des que está todo en gallego. Entón, hai xente a que lle molesta o galego, por suposto, eu coñezo moita xente e leo moitos comentarios de que lles molesta a toponimios, caféis e non sei que galego. Entón, isto por un lado non é sempre, non é en todos os casos, hai xente a que se lle molesta e despois tampouco imos obviar que aquí hai unha cuestión política. E creo que hasta aquí puedo leer. Non vou continuar, pero É que, escoitando as vosas intervencións, molame moito porque estamos a 70 km a liña recta, pero lingüísticamente falamos de galaxias diferentes e porque creo que estamos facendo propostas que van en dous planos, galego falantes con autoodio e español falantes con cariño ao galego. E realmente, en función de eso, son propostas, o sea, obviamente complementarias, pero sobre realidades lingüísticas diferentes, porque efectivamente no contexto no que no ámbito urbano, periurbano, áreas metropolitanas nos movemos, é unha inmensa minoría de falantes de galego. Entón, realmente, se queremos promocionar o galego no ámbito urbano, estamos falando de promocionar o galego cara a persoas que falan español, pero en liñas xerais non teñen unha visión negativa do galego.
Sin embargo, en outros ámbitos na Galiza é unha maioría de galegofalantes que transmiten en castelán despois por ser a lingua de prestixio. Entón, ao final, hai que traballar, creo que en dous planos diferentes. E precisamente por eso, sobre todo, nese ámbito no que eu me movo, a miña pregunta importante é como fago que un tipo que fala en castelán comece a falar galego? Porque é a realidade que nos atopamos de forma máis habitual. 9 de cada 10 menores de 15 no noso club de baloncesto falan castelán. E queremos conseguir que se vayan pasando ao galego e non ese que falaba en galego salga do club en castelán. Entón, nese sentido, a lingua, o uso da lingua galega non pode ser simplemente unha opción individual de eu teño conciencia co galego, entón vou falar galego. Porque como somos minoría, pois efectivamente de 10 adestradores juntará a conciencia e os outros 9 non. Entón hai que incentivala. E precisamente por eso a política pública e a política lingüística é fundamental, porque se o deixamos exclusivamente a vontade da persoa con conciencia lingüística, pois vamos mal porque é insuficiente, sendo positivo, pero sendo insuficiente. E isto liga a esa idea de economía, turismo e deporte, que efectivamente economía, turismo e deporte eu creo que hoxe en día entran moi ben, e precisamente polo rollo, pola orientación profesional, como que me cadran moi ben os dous mundos. Pero claro, onde queda a lingua aí? Economía, turismo e deporte, efectivamente, poden incluir a lingua, pero é certo que tampouco teñen por qué. Entón, creo que aí hai unha mensaxe importante que é, por unha cuestión de marketing, e sodes un exemplo de la leche, moitas gracias porque nos axudades moito os máis pequenos, por unha cuestión de marketing, a lingua contribúe a economía, turismo e deporte, simplemente por unha cuestión de marketing. Como lle vendemos a un español falante que faga un campus en galego é bo? Porque vas vender máis por unha cuestión de marketing. Entón, primeira idea. E segunda idea, con incentivos para usar. E é moi mundano, pero se nas subvencións hai unha obrigatoriedade de que as redes sociais sean en galego e o Concello dache 10.000 euros e sen eses 10.000 euros quebras, pois igual empezas a levar as redes sociais en galego e no baloncesto de Santiago, pois a inmensa maioría de clubes teñen as redes sociais en castelán, probablemente por unha inercia, non por nada en concreto, pero se o presidente e parte da directiva son español falantes porque é así, pois o fan en castelán porque a inercia é máis fácil e demais. Pero se cambiamos o sistema de incentivos, igual di, bueno, pois polo menos pasámoslo por ChatGPT para traducirlo, porque que nos costa, non? Entón, nese sentido, creo que sí que é importante esa idea de que o sistema de incentivos tamén funcione para os español falantes, porque vendo os últimos datos de uso da lingua, ou comezamos a entrar en ese nicho, ou cada vez seguiremos indo a menos, e seremos espazos máis de resistencia e non espazos de crecemento. Pero bueno, eu creo que hai Euskadi, que parecía que o euskera iba a desaparecer, e agora resulta que van para arriba. Pois algo estarán facendo ben. E non. Pois moitas grazas, Adrián. Ao final, eu non vexo que a xente en Euskadi este preocupándose porque a algúns lles moleste que o falen. Creo que están a autorreafirmar o seu desexo de facelo, buscar solucións para facelo, e se a alguén lle molesta, bueno, pois... Eu creo que aí a veces elevamos a categoría anécdota, e dicir, tamén hai xente que non lle gusta o románico, nin o gótico, pero quero dicir, pero ti é o que falamos, non traballas para todo o mundo, se non lle gusta os cartaces que se protestan en galego, a veces é prohibido aparcar, que é exactamente igual. Totalmente de acordo, sí, podes filtrar, e eu tamén Pero eu creo que é o momento oportuno de parar este debate, que abriría como outra xornada e daría para toda unha tarde, pero xa levamos aquí 3 horas, e a non ser que alguén teña necesidade irrefrenable de dicir algo, eu casi tiraría tamén do que acaba de traer Adrián, non? Vemos en cada mesa a complexidade, a amplitude do tema, a diversidade tamén dentro dun mesmo territorio. Moitas grazas por dedicar estas 3 horas a pensar, non? Co sombreiro de pensar do deporte, da economía e do turismo, que incluso parece que acabou hibridado e hai moito aí que hibridar. E, de novo, creo que sempre dicimos o mesmo, non? Como facer para que todas estas achegas, que se non nos pasastes, pois poder ter tamén digitalizadas e, bueno, e as diferentes vías para facer achegas que formarán parte dun informe de recomendacións, de propostas, que por unha banda se poidan elevar e convertir en política pública, pero tamén apelamos moitas veces a que a inspiración que aquí se dá e un pouco o reforzo colectivo que se dá nestes foros, pois tamén sirva para que cada quen na súa actividade persoal, colectiva, organizativa, pois poida seguir a camiñar. Por acabar en positivo. Así que moitas grazas, eu remato aquí e agora paso vos a palabra entre Jackson e Pepe para pechar a mesa. Por acabar en positivo,
O norte todo é maravilloso, os vascos son fantásticos, os cántabros tamén, os asturianos xa son a hostia, pero os galegos somos riquillos. Eu simplemente agradecer a todos e a todas por estar aí e por estar aquí con as vosas achegas. Sí que antes olvidei de destacar unha cousa que para mí é moi importante, que é o mundo da publicidade, o mundo do marketing, quero dizer, se non nos ven, non nos compran. E claro, para mí foi unha total dificultade, Dolores sabe, quería moito que estivera presente a unha das empresas que se dedican a este mundo da publicidade, e podo dicir que máis que polo lado negativo, vexo unha oportunidade para os nosos alumnos, para os nosos estudantes, pois crear empresas por este lado, porque foi difícil ter alguna empresa que se dedique ao mundo da publicidade e se dedique en galego. Entón xa digo que hai oportunidades. Pechamos, eu quería darvos a todas as persoas que os acompañantes aquí, no público. O micro. Que colla o micro. A todas as persoas que nos acompañastes en streaming ou no público, pero sobre todo as persoas que participastes polo esforzo individual e colectivo de concedernos unha tarde o vosso tempo, do esforzo de vir, do esforzo os días previos de pensar, de sintetizar tamén, de respetar tamén os tempos. Chamou a atención que algunhas propostas xa saíron con anterioridade, como todo o tema da contratación e demais, que se falou na Mesa de Administración e Xustiza e estará seguro no informe final, e simplemente decirvos que teredes, a través do voso coordinador, da maneira que consiguede máis a caída, oportunidade, digamos, de ver un borrador das conclusións desta mesa, que o día 8 de xullo teremos aquí o derradeiro foro temático Sociedade, Crenzas e Participación, e que o día 2 de outubro faremos... Dixen 8 de outubro? 8 de xullo. O 2 de outubro faremos un convite amplo a todas as persoas que viñeron a todas as sesións para, digamos, un debate final do documento en un borrador casi definitivo, para ainda esa ultimísima oportunidade de achegar cousas e presentarlo xa públicamente o 15 de outubro, creo recordar. Entón, vedes que o proceso non remata, que teredes a oportunidade de seguir participando, pero, sobre todo, moitas grazas ao nome da presidenta, que está nunha viaxe institucional e hoxe non nos puide acompañar, estivo en todos os foros menos este, e no meu propio, especialmente a Jackson, que sei canta o esforzo e cantas voltas lle deu a todo isto, pero coido que o resultado un froito logrado de tanto traballo. Así que, grazas pola generosidade. E aquí estamos para que queirades.